Buenos días, Leiro! Aquí estamos un ano máis con esta carreira popular de Leiro, 38 edición. Estamos a 15 minutos de que dea comezo esta carreira no concello de Leiro, neste paraxe espectacular, Arbeiras do Río Avia. Temos que saudar non só os corredores, os participantes que hoxe veñen a esta 38 edición, tamén a todo o noso público que tamén nos están seguindo en directo neste streaming, transmitindo en incluso directo. Podenos seguir desde as súas casas, desde o móvil. A verdade é que esta carreira evolucionou moitísimo neste novo escenario. Xa ano pasado estrenando este Salgueiral para sair de meta. A verdade que o sitio é todo un espectáculo. Tamén desde o centro do pobo, onde antes se facía a saída da meta, na Praza do Cruceiro, aí en Leiro. Saúdos a eles tamén, que estarán aí de terraceo agora mesmo, seguíndonos en directo desde o centro do pobo para esta 38 edición, nada máis e nada menos, 38 anos facendo esta carreira nesta zona que mezcla natureza, cultura e como non deporte. A verdade que aí hai que darle as gracias ao Concello de Leiro porque traballan moi ben ano a ano e sempre apoiando o deporte. En esa cabeza aí temos a Luis Iglesias aí coordinando a todos, a ese equipo de atletismo arenteiro. Gracias a eles e a todos os voluntarios. Hoxe vamos a dar moita caña porque o día acompaña e moito, temperatura perfecta, nin frío, nin choiva de momento, nin calor, porque Leiro, cuidado que cando apreta é moi forte. E mentras aí vemos xa os últimos corredores collendo o dorsal, os outros que xa o teñen aí están quentando neste circuito que está aquí metido no Salgueiral, expresamente para que a xente poda quentar aquí cómodamente. E recordade que as 10 en punto darase saída a esa carreira absoluta de 10 kilómetros e tamén a de 5 kilómetros. Este ano con un formato de circuito distinto. Antes era unha soa volta onde tiñan un circuito dunhos aproximadamente 8 kilómetros, pero este ano neste entorno, aparte estamos vendo aí as imaxes en streaming, imaxes co dron. A verdade que o sitio é espectacular e despois explicaremos un poquinho o circuito, pero os que teñen a carreira de 10 kilómetros teñen dúas voltas ao circuito, que iso a mí parece unha idea estupenda, poder pasar dúas veces por onde está o ambiente, por onde está o público, poder na segunda volta arriscar xa conocendo o circuito despois da primeira volta. E pois tamén temos a categoría que vai facer os 5 km, que é a categoría E, a categoría sub-18, que son os que teñen os 16 anos cumpridos, 16 e 17 anos cumpridos. Eles farán obrigatoriamente a de 5 km e pois tamén os participantes que se anotaron exclusivamente a de 5 km. Un total de 500 e pico participantes, 150 participantes nesta 38 edición da carreira de Leiro. Lleva tamén
Temos a carreira de 1 km 200 na categoría sub-12. Temos a carreira da categoría B, dos pre-Benxamín, que son os que teñen 6 e 7 anos, que son 700 metros. A parte, carreira tamén chuliña, pequena. E despois temos a carreira dos pitufiños, ás 12 da mañá, que son 250 metros. E ver disfrutar aos máis pequenos aí como arrancan na herba.
4 minutos para que dea saída esta 38 edición. Quentar as patas que estean fluidas, saltarinas, que hoxe toca dar moita brea. Vas a 5K? 5K. Mira, a Ponte das Poldras leva aí moitísimos anos. Non arrancar ningún por piaño, E ahora volveremos a conectar este streaming en directo. Desde as súas casas poden seguir esta saída, esta 38 edición da Carreira de Leiro. Recordade, corredores, aquí van a confluir tanto os da carreira de 10 kilómetros como a de 5 kilómetros. Recordade, carreira de 10 kilómetros. Este ano o recorrido coincide co ano pasado, pero non é unha soa volta de 7 picos, sino que vamos ter dúas voltas de 5 kilómetros. Dúas voltas, recordade, todos aqueles que levades vindo moitas edicións, este ano tedes dúas voltas para a carreira de 10 kilómetros, recorrido moi rápido. Arrancamos río abaixo hasta Ponte San Clodio, cruzaremos unha ponte moi bonita, de origen romano, medieval. Despois, na carretera xa, dirección Leiro, meteremos todo polo centro de Leiro, por onde está a biblioteca, Casco Vello, a iglesia de San Pedro, que é unha zona preciosa, pasaredes ao lado de Correos, o cine novo de Leiro. Despois, xiraredes á esquerda, iredes hasta a Ponte Esperela, casi a Ponte Esperela, baixaredes ao Paseo do Río, todo polo Paseo do Río ata o centro de Leiro outra vez, toda recta dirección Ribadavia, e despois onde están as pistas de tenis, meteredes vos á esquerda, baixaredes o río e viredes aquí ao campo da festa, cruzaredes a Ponte das Poldras e aí están eses 5 primeiros kilómetros. Xusto cruzar a Ponte das Poldras, esa que vedes aí enfrente, os de 5 kilómetros xa se meten á esquerda cara aquí hacia meta, e os que fan a de 10 kilómetros continúan e fan unha segunda volta. Así que recordade, atentos, os que ides a carreira de 5K ou atravesar a Ponte das Poldras e a metervos á esquerda, e os que ides a de 10 kilómetros continuar a segunda volta. Señores, estamos a puntiño de que esto comece. 38 edición da Carreira Popular de Leiro. Corría Javi. ¡Hombre! ¡Sí! ¡Vas a correr también! No, bueno, ahí, público. Gran palmarés. Recordade, temos a José Canda, a Luis Iglesias, a Javier Paredes, a José Manuel Corral, a Aka, a Nuno da Costa, a ese temos moito palmarés, a Begoña. Bueno, cuidado ca xente que se quitemos nesta 38 edición. Estamos xa en hora tan pronto. Nos diga Luis que está todo o circuito ok. Darás a saída deste 10K de Leiro, tamén do 5K, recordado de 5K tan pronto corcedes a Ponte, moito cuidado nese xiro a esquerda. Ahora, punto clave, a eses 200 metros, cuidado nesa curva a dereitas, tedes primeiro unha a esquerdas, outra a dereitas e despois xa nada, todo pista aberta. Recordade que é unha carreira que está baixo a supervisión da Federación. Estamos atentos todos. Stop aí. Estamos todos preparados. Está todo o circuito ok. Non sei se está por aí Luis para dar ok. Ramón, está todo ok. Está todo ok. Señores, a saída vai nadar a Federación, vai dicir aos seus postos e dará a saída. Federación, cando que irades? Arriba está a Carreira de Leiro! Aí arranca esta 38 edición da Carreira Popular de Leiro. 400 participantes.
Intentad de pasar todos ahí por la alfombra. Que quede registro. Ahí ten. Esta salida carrera tanto a 10K como a 5K. Vamos, Fran, arriba. Recorrido espectacular que teñen ahora. 1 kilómetro hasta chegar á zona de Ponte San Clodio. Aí cruzarán unha ponte preciosísima que seguramente vamos ter imaxes en directo aí en streaming. Tamén podedes seguir na página de Championship en resultados.live. Aí podedes ir vendo registros en directo, eses pasos por alfombra. Pois cando cheguen aquí a liña de meta os primeiros da 5K. E ojo que tamén temos xente boa na 5K que a mellor pois por lesión ou por nivel de entreno dixen, bueno, vou ir a 5K. E tamén a categoría dos que teñen da sub-18, dos que teñen os 16 e 17 anos cumpridos, que tamén van a esa carreira 5K. Unha proba que está baixo a Federación de Atletismo. Aquí temos os xueces controlando tanto a saída a meta como puntos intermedios. Aí xa temos a cabeza de carreira cruzando esa ponte. Aí vemos pasar xa o grosso da carreira nesa ponte San Clodio. A verdad que un paraxe brutal. E bueno, aí estamos seguindo en streaming, en directo, como cruzan esa ponte que eso ven sendo kilómetro e algo. Pois tamén podedes seguir os resultados na página de Championship en resultados.live. Aí seleccionades a carreira de Leiro e tamén podedes seguir os resultados en directo. E se non en streaming tamén o podedes seguir. Ainda que esteades por aquí, metedevos aí en internet en streaming na carreira de Leiro e de la seguindo en directo con imágenes de dron, con distintas cámaras que están situadas durante o circuito. A verdad que é unha maneira boísima tamén de seguir esta carreira de Leiro. E se non podervos acercar tanto aí ao centro do pobo, o paseo cerca da Ponte Esperela. Bueno, aquí hai sitios moi bonitos para ver esta 38 edición da carreira de Leiro neste espectáculo de entorno.
Ahí estamos viendo cómo pasa esa carrera por la zona y vimos pasar a Luis Iglesias por esa zona de Ponte Esperela. Ahora estamos viendo, ahí vemos esa Ponte Esperela en streaming. Que recordad de todos que querades ver a carreira aí en directo, metedevos en YouTube, poñedes Carreira de Leiro, Carreira Popular de Leiro, e aí xa podedes seguir o streaming en directo con imaxes de distintas partes do circuito, como estamos vendo ahora unha imaxe do dron aí desa baixada do cine. Ahora estamos vendo aí ese xiro que teñen ao lado do Paseo do Río, ali cerca da Ponte Esperela. Aí teñen unha zona moi bonita que incluso para vir pasar a tarde no fin de semana a dar un paseo aí pola beira do río, tomar algo aquí en Leiro. A verdad que o entorno é precioso.
Aí estamos vendo esa cola de carreira. Recordamos que teñen dúas distancias, tanto a de 5K como a de 10K. A de 5K teñen unha soa volta o circuito e os de 10K teñen esas dúas voltas, un circuito moi rápido, moi llano. Apenas teñen unha subidiña leve que vai pois desde a biblioteca de Leiro, sobe aí todo pola zona do Casco Vello, pasa ao lado da iglesia de San Pedro, tiran hacia Correos, casi a única subidiña que teñen. E pois na Praza do Cruceiro tamén esa pequeniña rampa, nada, moi pouquiño. O resto é todo unha carreira moi llana, moi rápida. Nada de que hoxe vamos ver unha gran pelea desta cabeza de carreira. Fíadevos esa imaxen que temos de dron desa zona da Ponte Esperela. Así que todos os que andedes por aquí e teñades teléfono na mão, metedevos aí en YouTube e aí podedes ir a carreira en directo. E se non tamén metendovos na página Championship en resultados.live para cando cheguen xa a meta poder seguir os resultados en directo. Temos a todos ese equipo de voluntarios repartidos polo circuito para que a seguridade sea máxima, porque recordamos que hoxe hai as dúas distancias, tanto 5 kilómetros como a de 10. E ojito, que a de 5, a cabeza de 5 e tamén a de 10 teñen que estar moi preto. A ver aquí, cando podamos ver algunha imaxen a mellor de drone donde vexamos a cabeza de carreira en streaming. E aí vemos pasar al Albino, que está se acercando aí a esas pistas de tenis. Está o cruceiro ali, a das pistas de tenis. O sea que estarán a aproximadamente 1 kilómetro de aquí do paso intermedio. Aquí está Ponte das Podras, neste campo de festa de San Pedro. Tan pronto deixamos aí unha imaxen de dron, vemos aí o grosso da cabeza de carreira, como xa está entrando nese kilómetro 4. Veñemos que en menos de 5 minutos ou aproximadamente por aí teremos pasando a cabeza de carreira por aquí. Eu penso que en menos de 5 minutos teremos a cabeza de carreira pasando por esta zona intermedia. E se non me erro, a la vexo fondo a cabeza de carreira, la temos a cabeza de carreira acercándose a este paso intermedio. Recordar, aí veñen 4 cabeza de carreira e veñen 4 xuntos. No Tretino Marenteira ali un pouco máis atrás descolgado. Aí temos cabeza de carreira pasando polo punto intermedio. Todos os que querades ver, podemos acercar aí a Ponte das Podras. Aí temos cabeza de carreira, aí temos a Canda. Nivelón, que ritmazo, levan 15 minutos 40 segundos. E aí están completando os primeiros 5 kilómetros. Ritmazo altísimo. Increíble, increíble, forfixadevos, que ritmo de carreira. Aí temos o quinto participante pasando aí por esa zona intermedia. Recordade que ahora vai haber xente que poda entrar xa para a meta. Aí temos o primeiro participante desta 5K a puntiño de entrar en meta desa categoría sub-18. Aí entrando en meta con os 631. Gran carreira, primeiro participante xa
nesta liña de meta da 5K. Y ahí tenemos tantos que van a 5K como a que van a 10K. Uns unha sola volta, outros dúas voltas. Y ahí tenemos o segundo participante entrando en línea de meta de esta carrera 5K. Y ahí vemos pasar cabeza de carrera femenina. Cabeza de carrera femenina y pasando por ese punto intermedio. Nivelón, y aquí tenemos o terceiro participante entrando en línea de meta de esta 5K. Aí moi atentos corredores cando cheguedes a esa ponte das Poldras para dividirvos. Unos continúa de 10K y otros entran en línea de meta. Ahí entra Javi desde Atletismo Alenteiro, su compañero. Gran carrera para ellos, cuidado, menos de 20 minutos. Ahí tenemos también a Anxo acabando este 5K. Ritmazo, Anxo, ritmazo, 18 minutos. Cuidado, ritmazo altísimo para 5 kilómetros. Ahí siguen entrando, recordamos, en esta carrera 2.5K teníamos a categoría da sub-18, que son todos aqueles que teñen os 16 e 17 anos cumpridos, sub-18, e tamén todos aqueles participantes que se anotaron a carreira de 5K. Ahí están entrando en línea de meta. El de Curae, menos de 20 minutos, menos de 19, ritmazo también altísimo. Menuda manera de volar en 5 kilómetros. Ahí siguen entrando participantes en esta línea de meta 2-5. Esa sola volta, primeira participante femenina entrando en línea de meta. Nivel muy alto, nivel muy alto. Las condiciones también son muy buenas, la temperatura está muy bien. Ahí siguen entrando participantes en esta 5K, categoría sub-18. Corrían obligatoriamente a de 5K. Mientras ahí vemos a grosso dos participantes pasando por ese punto intermedio de a 10K. Llevamos 20 minutos desde que se dio a salida, 20 minutos. Ahí a ritmo de 4. Ahora mismo estamos en esa franja de la gente que está pasando pues a 4 kilómetros aproximadamente. Y ahí siguen entrando participantes en esta línea de meta 5K. Recordad de todos os que chegades a esa ponte das Poldras, ainda que temos aí os voluntarios dirixíndovos tanto a 5K como a 10K, ir atentos para coller pola esquerda ou pola dereita ou continuar de frente para ir a 10K. Teñen avituallamiento líquido nese punto intermedio. E o remate desta carreira, temos a carreira de 2 kilómetros nesa categoría sub-16. E recordade que se entrades en YouTube poñedes Carreira de Leiro, Carreira Popular de Leiro, aí podedes ver o riguroso directo de distintas perspectivas esta 38 edición da Carreira de Leiro. E senón tamén en Championship en resultados.life, aí tamén podedes seguir
en directo estas novas eras da tecnoloxía. Podemos non solo ver a carreira, sino tamén seguila en distintos puntos, vela aquí en directo, pero tamén vela como se estuviéramos sentados na casa do televisor e poder ver novo en directo distintas zonas da carreira. Unha parte hai imágenes de dron preciosas donde se ve unha paisaxe, un entorno aquí da zona de Leiro, deste río Avia, desta zona do Salgueiral. Aquí temos outra participante do atletismo marenteiro entrando en meta e tamén temos a Raqueliña entrando aí nesa línea. A Lorenzo aí acaba de entrar. Buena Raque, buena. Carreira de 5 kilómetros. Aí están entrando a 4 e pouco kilómetros. Moi ben, ritmazo alto. E mientras aí vemos eses 400 participantes da carreira absoluta. Hoxe temos un total coas categorías dos inferiores 500 e pico participantes, 550 participantes, que é unha participación con a carreira deste nivel, unha participación moi alta. A verdad que están todos contentos. Como respondeu o corredor, tanto os populares como xente de moito nivel. Na cabeza de carreira femenina hoxe vamos ter sorpresa, hoxe vai haber moito nivelón. Aquí temos outro participante exprimindo aí a última gota en liña de meta. Moi ben. Da categoría sub-18 son os teñen cumpridos os 16 e 17 anos. E logo a continuación, unha vez que remate, temos a carreira de 2 kilómetros da sub-16. ¡Vamos, Pirri! Temos participantes que levan moitísimos anos vindo a esta carreira. Aí temos tamén a Javier a punto de cruzar esa ponte das Poldas. ¡Vamos, Javi! ¡Ay, elegancia! ¡Vamos! Menudo fin de semana. Xa incluso onte que había un ambiente chulo cos rapaciños todos xogando na Praza do Cruceiro, que lle tiñan actividades. Hoxe tamén aí na zona onde recollían os dorsais temos aí un hinchable por máis pequeniños para que disfruten eles tamén, que este non só sea unha carreira, que sea un día de festa, un día de deporte de domingo. O remate ainda se pode facer unha pasadiña por ali na zona da Praza do Cruceiro, aí no medio do pobo. Vamos mandarlle un pulpiño, disfrutar das terrazas aquí de Leiro, que son maravillosas, e incluso despois da comida darle un paseiño para soltar aí pola zona do Paseo do Río. Bueno, a verdad que para pasar o fin de semana, zona espectacular. E aparte aquí ao carón temos o Mosteiro de San Clodio. Temos moitas opcións por aquí para poder pasar o fin de... E que mellor que aproveitar. Oye, vamos a carreira tal, e aproveitamos o fin de por ali. Excusa perfecta. Participantes aí chegando a esa liña de meta da 5K, aí con forza. Mientras siguen pasando participantes da 10K. En la categoría sub-18 estou vendo aquí a un ex triatleta, a Héctor Rodríguez. A verdad que unha pasada esa canteira, como pisa fuerte. Héctor Rodríguez entrou aí de primeiro en esa 5K. Despois
Antía Rodríguez Abad, que entrou nese primeiro posto da femenina. E acabamos de ver entrar tamén segunda participante nesta 5K. Aí vamos entrar a máis participantes nesta disciplina dos 5, nesta primeira vez que se fai esta distancia de 5 km aquí en Leira. Unha opción estupenda, xa non só para xente que camión pues está empezando e dice, pues veña, vou animar con unha un poquinho máis corta, sino con xente que pois está noutro nivel de entreno ou que quere facer unha carreira un punto máis rápida. Veñen a este 5K. Enhoraboa, a disfrutar dunha mañá estupenda, correndo 5 km, activando o corpo, pero como dicen por aí, disfruto igual pero en menos tempo. Un formato distinto, carreira máis rápida si cabe, donde se quedará, pues bueno, quedas un pouco menos tocado, aí adaptándose cada unha a súa distancia. Aparte estes 5 km por aquí son super agradables. E mientras aí vemos a corredores completando esa primeira volta ao 10K. Aí vemos tamén a ese corredor que vai co carrito. Grande, grande, grande. E acercándonos aos 30 minutos de carreira. 28:30 levamos agora mesmo. Desde que se dio a carreira, saída desta absoluta. Doño, moi ben, non boa. E logo o remate da absoluta. Tenemos esa carreira de 2 km da categoría sub-16, que son aqueles que teñen xa os 12, 13, 14, 15 anos cumpridos. Categoría sub-16, que esa será a saída despois. Teñen un recorrido de 2 km, que neses 2 km teñen pois dúas voltas. Van hasta aí ao campo da festa de San Pedro, van río arriba polo outro marxe contrario ao que estamos, van hasta a Ponte Colgante, despois irán á esquerda, métense pola Praza do Cruceiro, regresan aquí ao campo da festa pola calle que ven pola zona do estanco e repiten esa volta. Teñen esa categoría da sub-16, teñen dúas voltas, un total de 2 kilómetros. Despois desa categoría sub-16 ven a categoría sub-12, que son os que teñen 8, 9, 10 e 11 anos cumpridos, que teñen unha carreira de kilómetro 200. Despois teñen tamén a carreira de 700 metros. E a ver ahora en breves como vai a cabeza de carreira. Señores, penso que ven aí a cabeza de carreira. Vamos a estar aí atentos a ver quen se acerca. Aí temos cabeza de carreira acercándose aquí a liña de meta. Atentos, cabeza de carreira, quero ver aplausos. Acércanse. Aquí en 30 minutos, madre mía, menuda carreira. Aí está entrando en liña de meta. Aplausos. Nuno da Costa entrando en liña de meta. Primeiro da absoluta. Aquí chegan tamén este grupo de atletismo lenteiro a meta. E aquí entra José Canda. Aí José Canda entrando nese segundo posto. José Canda en el primeiro posto, Nuno da Costa. E aí acaba de entrar ese corro nese terceiro posto. Gran carreira
como sacaron aí diferencias nesta súa última volta. Aí temos esa foto con Nuno da Costa, José Canda, ellos que corro, noraboa a eles. Cabeza de carreira deste 10K. Pero ojo, carreira rapidísima. Menos de 31 minutos, bueno, carreira rapidísima, increíble. Aí temos ao cuarto participante a puntiño de entrar en liña de meta. Rimazo. Ahí está entrando, liña de meta. Y también aquí entra Javier Paredes de ese quinto puesto. Bueno, xa anunciábamos que iba a ser un día de nivelón nesta 38 edición da carreira de Leiro. Nivelón de carreira. Y entrando en meta, Amador Pena. Y ahí tenemos los sueces controlando también esta carreira. Un solo Championship. Recordad que podéis seguir en directo resultados en resultados.live de Championship Norte, si no en YouTube podéis ver el streaming en directo. Aplausos, aplausos para Albino. Grande Albino, grande, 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 grande. Carreiraza y tenemos a Albino Fernández desde Atletismo Arenteiro. Grande Albino. Buena Pepe, un ano máis, 20 e tantas edicións aquí o Pepe correndo. Nesta carreira aí entra tamén Corral. José Manuel Corral tamén de Atletismo Arenteiro. Despois sabremos como queda ese podio de por equipos. Cuidado que na por equipos temos hoxe moito nivel, A Sociedade Deportiva Compostela tamén trae xente pesada. Moi buena, moi buena, moi buena. Gran carreira, gran carreira. Mientras siguen chegando participantes da 5K. Recordade, corredores, que tedes aí habituallamento. Os que tedes chip blanco, por favor, deixámolo. E aquí chega a cabeza máter desta carreira. A José Luis Iglesias. Luis, grande. Aí entra en meta Luis. Despois de levar meses aí dando voltas a cabeza. 3 días seguramente que sin dormir. La verdad que hai que darle noraboa por organizar unha carreira como esta, este nivelón. Aí acaba de entrar Diego Pérez. 35 minutos de carreira. Todo que vaise de 40 minutos. Nivel, moito nivel. Aí están entrando tanto Fernando, Roberto y a cabeza de carreira femenina. Cabeza de carreira femenina, línea de meta de esta 10K. A Natalia Castro del equipo San Miguel de Martín. Natalia Castro. Hay primeira a nivel nacional, Natalia, increíble carreiraza. Y ahí vemos a entrar a uno de los grandes veteranos, a Saturnino. Noraboa Satur, un gran veterano de menudo nivel.
Saturnino, que casi se puede decir que es un corredor local, siempre participando nas carreiras más locais. Tú podes, Satur, tú podes, máis que vamos. Ahí vemos entrar con dorsal número 60. Dorsal número 60. A Mónica Nieves. Mónica Nieves. Que si non me erro nese segundo posto da general femenina. E mentras aí entra, aplausos para ela, para Begoña. Begoña nese terceiro posto. Aí Xosé tamén entrou aí xusto detrás. Boa Xosé, ven, ven, ven. O meu tocalle de la Marga Auto todo. Amigui, buena Miguel. Qué color ter, macho, increíble. Moreno mantés aí elegante, tío guapo. Vamos, 38 minutos desde que se dio esta carreira. Desde que xa saída esta 38 edición da carreira de Leiro. 38 minutos. En ese podio de absoluta. Ahí tenemos a Nuno Costa. Segundo a José Canda, co ano pasado entraba no primeiro posto. Ahí está entrando en línea de meta Beatriz Fernández nese cuarto posto. Ahí acaba de entrar Jesús Fernández. Boa, Suso. Oye, tiñas razón, menudo fichaje, me dixeches antes. Madre mía. Ahora que antes díxome Suso, díceme, cuidadito con Natalia Castro, que ritmazo vai levar. E a verdade é que fixo unha carreiraza, Natalia Castro. Bien, Joel, vamos arriba. ¡Vamos, Leiro! Eso é certo, mellor sitio imposible. E casi podemos decir que mellor día imposible. Temperatura esto ideal. Deixa, por ala que chovo que queira. Oxe aquí que aguante. Aquí de momento non chove, que aguante, que isto está estupendo, isto está maravilloso. Así que a disfrutar. Recordade todos os corredores que tedes o chip blanco. Vades topar unha caixiña aí ao pasar meta para podelo devolver. Así que todos os corredores que tedes chip blanco, acordadevos de devolvelo. Os que tedes o amarillo non, que se en posesión, son os que tedes o chip blanco. E tamén recordade que tedes as duchas, tanto as que están situadas aí onde collestes os dorsais, vale, aí no, ao lado do campo de fútbol tedes aí eses vestiarios, e senón tamén tedes os vestuarios que están aí no campo da festa, xusto antes de entrar en meta, antes de que cruzastes a ponte, pois aí hai un edificio moi chulo así oxidado. Aí tamén tedes outros vestiarios, que era outro dos puntos que tiña deshabilitados como parking. Así que podedes vos repartir se vos quedaba cerca do coche un ou outro. E tamén tedes aí os avituallamientos, algo de froita, auga,
Noraboa, gran carreira. Buena Furi, señor. Tú siempre aí. Furi un ano máis aí correndo tamén esta carreira popular de Leiro. Bien, Nacho, bien. Nivelón, Nachete, señor. Un dos grandes veteranos tamén no mundo de triatlón. Nacho, un ano máis correndo. Ande me decía outro día, bueno, no fago algo menos, leches. Aí siguen continuando, ano. Entrenando máis ou menos, pero entrenando, mantendo unha filosofía de deporte, mantendo un estilo de vida. E siguen entrando participantes, 42 minutos nesta carreira absoluta, desta 38 edición, que logo se dice 38 edición da carreira de Leiro. Cepeda, que acercas o jefe ou non? Xa está aí o jefazo, non? Cuidado, que mantén o estético o jefe, Ora toca levar o fillo, Cepeda, toca levar o fillo e apretalo ben. Sacarlle o jugo. Bueno, corres conmigo, Cepi. El cuerpo no está para bromas y lo sabes. ¡Lume! Gracias por vir, Cepi. Gracias a todo o público por vir aquí hasta Leiro a animar, a seguir os seus corredores ou simplemente a facer aquí ambiente, ver a festa do deporte. Importantísimo tamén traer as canteiras para ir inculcando unha boa forma de vivir. ¡Pesadito! ¿Qué? Oye, Poano, deixamos o chaleco e metémonos aí, aí. É que realmente a nosa zona non é esta, a nosa zona é aí dentro, aí. Con ese saborciño que queda así na boca, ferro, sabe? Decir, Dios, que deixei aí medio fígado. O que nos gusta, esa pequena sensación de sufrir, pero é que non é sufrir realmente, é sufrir con gusto. Cando che preguntan, pero realmente, eu que sei, algo aí hai, o corpo hai que castigalo un poquinho para saborear. É como beber sin sede, non é o mismo, pero comer con fame, despois dun bo entreno, como entra un rabiño de pulpo, un traciño de churrasco. ¡Bravo a estes corredores todos! Acabando este 10K en menos de 45 minutos, ¡vamos! Estamos aí nesa franxa dos 4 minutos 30 segundos o kilómetro. E o remate da carreira 10K. Empeza a carreira da categoría sub-16, que xa os vamos aí poñendo a tono, ir quentando por da sub-16, que a categoría D, que son os que teñen 12, 13, 14 e 15 anos cumpridos. Son os nados en 2007, 2008, 2009 e 2010, que son os da categoría sub-16, que teñen a carreira de 2 kilómetros. ¡Santi! Aí viñas en punta de gas, ten razón o carteiro, tú andas a punta de gas. Non che gusta sufrir, Santi. Somos corrientiños, tío, somos corrientiños. Aí tamén entrou Fran nesa liña de meta. Franqui, Noraboa. 10 kilómetros. Aí entra Elena tamén. Grande Elena.
Aí entra tamén Mañanes que, oye, dixéronme que esas patas andan moi ben na bici, Va a ver que un día probar. Temos incluso algún corredor que onte tamén foi a Sandiás, o trail de Sandiás, e hoxe tamén repita aquí en Leiro neste 10K. O que se queira atrever tamén pode meter aí as perniñas no río, que iso ven estupendo. Aí entrou, fai un poquinho tamén Alonso a esta liña de meta. Tamén repetindo carreiras ano a ano. Recordade que podedes seguir os resultados en resultados.live. E pois tamén, se entrades en YouTube, podedes seguir en directo a carreira. Esa entrada en liña de meta, como estamos vendo agora mesmo, nestes 47 minutos 32 segundos. E aí vedes en directo a carreira, xa que todos aqueles que queirades, entrades na página de YouTube, entrades poñendo Carreira Popular de Leiro, e aí podedes seguir a esta carreira. Luxazo poder vela aquí e ver distintos puntos do recorrido. Estamos 48 minutos desde que se dio a saída justo ahí entrando en meta. Buena, tío, buena. Sí, señor. Ahí tenemos también a Javier neses últimos metros da 10K. Y o grandísimo Pesca. Buena, Javi. Pesca, esta canción solo para ti. Esta es solo para ti. ¡Vamos! Cantos anos levas vindo aquí a Leiro, cantos, Pesqui. Aí entra un ano máis a Carlos Fernández Carida, noso Pesqui. Fernando tamén entrando en liña de meta. E que recordamos que esta carreira ten moitos anos, 38 edicións, hai xente que leva habido moitos anos, como este que vai entrar ahora aí, Pirriño. Buena Pirri. Pilla aí o ben que fixa a tua compi. Impresionante el recorrido de la carrera de Leiro, como todos los años. Espero que nunca se vaya a deshacer esta gran edición, que ya casi con 40 años. Así que ánimo a todos. Gracias por venir. Grande Pirri! Sí, señor, un dos participantes que levan moitísimos anos. Acaba de falar con un cuarto de pulmón, o resto tiño ainda aí recuperando. Pirriño que leva moitas edicións, como él decía, casi 40 anos de carreira de Leiro. E iso está entre as carreiras máis antigas de Galicia, Aí ao carón está a carreira popular de Santiago, a San Martiño de Ourense, e poucas máis carreiras. A carreira de Leiro é as que iniciaron os veteranos aquí da Asociación Deportiva de Leiro. A verdad que donde estaba Pompi, donde está Carlos, donde estaban, bueno, eses organizadores que botaron moitos anos facendo esta carreira de Leiro, aí co apoio do Concello, que a verdad que é importantísimo, non? Que as institucións estean apoiando, igual que se está aquí, pois incluso algún representante da Deputación, que gracias a eles, pois bueno, isto pódese levar a cabo, e todas as pequenas marcas como Maquinaria Crispín, Bar Juan, bueno, todos eses pequenos que están pues axudando para que isto sea posible. E a maiores todos aqueles voluntarios, tanto do clube de atletismo arenteiro como voluntarios do propio pobo, do propio Concello, que están aquí tamén, a Orde de Protección Civil do Ribeiro, tamén gracias a eles por estar aquí apoyando esta carreira e que se poda levar a cabo, porque, bueno, non é fácil, son moitos puntos a cortar, son moitas cousas nas que pensar para poder levar esta carreira adiante. Así que animámonos a todos os que non correstes, que para o ano vos animedes a correr esta carreira popular de Leiro, e sea a un ritmo, sea a outro,
aquí hai cabida para todos. A carreira é de todos, os que corren a 5K, os que corren a 10K, os que corren a de menores, os que queren ir a full porque entrenaron moito e queren ver aí resultados, os que, pues como a mí, somos populares e nos gusta pues estar aí no ambiente, correr cos colegas, disfrutar do día, ver si melloramos ou non, pero sobre todo disfrutar, como decía antes Pepe, que leva 20 e tantas edicións vindo aquí a Leiro. Pois o que se trata é de disfrutar, de pasar un bo rato, botar un conto a acabar ou antes, ir tomar un pisco labis, aí por exemplo ao medio de Leiro, aí a terraza, ou tomar un poquinho de pulpo, e disfrutar dunha xornada. Veamos 52 minutos, cando teñamos a cola de carreira aquí. Despois, gracias, dan aí a enhorabuena polo circuito, a verdade que o circuito é chulísimo, chulísimo. E cuidado, a carreira que teñen agora o Sub-16 é unha carreira tamén moi bonita, porque temos un circuito non é o mesmo, non ten nada que ver co que fixeron os da absoluta, os pequenos, os da Sub-16, tan pronto toman a saída, métense xa polo Ponte das Poldras, cruzan para ir polo campo da festa, rodean o campo de fútbol, este que temos aquí ao lado do campo da festa de San Pedro, e despois van todo polo marxen, polo Paseo do Río, polo marxen hasta a Ponte Colgante, e xusto onde está a Ponte Colgante fan un xiro á esquerda e encaran hacia a Praza do Cruceiro, no centro do pobo, que aí vai haber ambientazo, e xusto ao final da Praza do Cruceiro métense á esquerda pola rúa que, bueno, a xente do pobo coñece como a do Estanco, métense por esa rúa hasta volver sair aquí ao campo da festa e repiten esa volta. Volven a Ponte Colgante e a Praza do Cruceiro e despois xa, cando chegan aquí ao campo da festa, por xa encaran a liña de meta. 2 kilómetros, pero un recorrido moi bonito ese. Aparte, ese tramiño do río desde o Muiño hasta Ponte Colgante é un tramo, a verdade, que é moi chulo. E aí siguen chegando participantes. Aí está a liña de meta da edición 10K. 54 minutos, vamos a entrar agora. E despois o remate. Xa iremos facendo o chamamento dos corredores que xa están, corredores e corredoras que xa están na zona de aquecemento quentando, que son os corredores da Sub-16. Aí entra Ramón, buena Ramón. Aí entra en liña de meta, buena Ramoncete. 54 minutos, 20 segundos. Aí tamén temos o grosso da categoría da Master D, Master C, atletas de 51 a 60 anos e maiores de 60, que é a categoría Master D. Novo a todos eles 10 kilómetros, que si queres poden ser moi rápidos. Aí eses últimos sprints, aí esas últimas apretadas. Aí ainda quedaba, aí chicha no corpo para poder apretar. Aí temos nesa categoría de máis de 60 entrando en meta, noraboa. Un ano máis desta edición. Mentras, no lado oposto, aí vemos a canteira quentando xa nesa zona reservada para o aquecemento. Están quentando para esa carreira que teñen en breve de 2 kilómetros. E aí vemos tamén uns participantes que veñen aí empuxando o carrito. Moito mérito ese, moito mérito. Facer este 10K aí turrando. Aí están a puntiño de entrar en liña de meta de este 10K.
Empujando sonrisas arriba. Sí, señor. Grandes. Gran carreira. Ese Erdezka. Esa entrada nesta liña de meta desta 38 edición da carreira de Leiro. Ahí acaba de entrar Montserrat Carreira. Ahora boa, Monse. Ahí entrando la línea de 10 kilómetros y acercándonos a hora de carreira. Ya en breves tenemos a cola de carreira ya en meta. Aí vemos esos dous participantes do mesmo clube. Aí cruzando esa ponte. Aquí dous participantes entrando agarrados da man. Ahora boa. Sí, señor, boa carreira en pareja. Que mellor excusa para un domingo. Ay, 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 queremos espectáculo. Ahí entra en meta. Bueno, foto de equipo, ¿o qué? Foto de equipo. Ahí esa gran foto de este equipazo. Empujando sonrisas. Que gustame eso, sí señor. Ahí tenemos, fotaza. Gracias por vir. Apretaxe o corno que te vin, apretaxe o corno. É que vir e non sufrir tamén non parece que quedan así, sabes, a medias. Marian, como se prepara o tema para despois? Que despois tedes festa Jolgorrio a tope. Quen sabe o que hai aí? Si Marian organiza, que siro que está ben. Aquí vemos distintos participantes entrando en línea de meta. Ahí también entró en línea de meta Nuria. E mentras, categoría sub-16, ir quentando motores. Que esto está a puntiño de darle comezo a esa carreira de 2 kilómetros. Así que asegurarse que tedes xa o chip colocado. Tamén recordarlle a todos os participantes que teñen o chip blanco de entregalo aí ao pasar polas bandeirolas, ao pasar o globo azul. Aí tedes para entregar o chip blanco. Esperemos tamén que aí na zona do cruceiro, na Praza do Pobo, haxa un ambiente aí tamén guapo. A xente tomando algo relaxadamente na terraza e poder disfrutar dese paso dos corredores polo centro e non levantarse da terraza, porque ahora en breves será a carreira da categoría sub-16 e pois a categoría sub-12, que tamén farán pasada polo centro do Pobo. Aparte, aí pode estar no bar Juan, no bar Bugallal. Tamén
Tamén temos aí a Vinos y Tapas Jesse, darlle gracias a eles, tanto a Bar Juan, a Bar Bugallal, como a Vinos y Tapas Jesse, estes locales que temos aí no centro do pobo, donde poder tomar un refrigerio mentras se pode ver a carreira. A verdad que antes tiñamos aí o escenario tanto da saída como da meta. Aí chegan participantes nesta liña de meta. Antes ese escenario da carreira de Leiro que tiñamos pois no Parque do Cruceiro. Pero a verdade é que desta maneira a amplitud tanto para a saída, para a meta, para ter pois o puesto do streaming, o puesto de Championship, o puesto da entrega de orsais, toda esta zona de quecemento que aquí temos, pois habrá que salirale un sitio logísticamente perfecto e a nivel paisaxístico perfecto, pero que eso non reste para nada non poder acercarse aí ao centro do pobo, ver a Praza do Cruceiro, poder parar aí nunha terraza, ver pasar a carreira. A verdad que tamén é unha zona moi bonita e unha zona que tamén me gusta moito, é aí ese entorno a igrexa aí de San Pedro que está no centro, esa zona aí así estreitiña de casas de pedra. A verdad que é unha zona moi bonita, ese casco bello de Leiro, precioso. E bueno, e outras marcas que tamén lle temos que agradecer, como a Ferretería Avia, Ferretería Droguería Avia. Moitas gracias, tamén moitas gracias a Maquinaria Crispin, a Tenda de Leiro tamén, moitas gracias. Tamén a Juventino Fernández Sobrino, o taxi de 24 horas aquí en Leiro. A Residencia Quercus, a Martín Pérez Fisioterapia, que ten a clínica en Carballiño. A Martín, moitas gracias. Tamén a Ortopedia Leiro, a Fisaude, Fisiosaude, a calzados.com. Bueno, a verdade que há moitísimas marcas, a bodegas, como pode ser Terra do Castelo, a Casal de Armán, a Cota do Mariz, a Ventoselo, a Pazo de Vieite, a Pazo Tizón, a Vilerma. Bueno, mogollón de bodegas que hoxe tamén teñen aquí a agasallo para despois. Que tal foi esa carreira, Héctor? Tú viches pasar o primeiro da carreira de 5? Non o viches pasar, non te dabas vista a ti mismo. Joder, grandísima carreira. Non sei que che pareceu a ti a sensación de ser 5 km, pero la que é unha carreira moi rápida, ou non? Sí, había moito nivel, do 10.000, había xente boa. Bueno, unha carreira moi bonita, como paisaxe, boa zona, un circuito un pouquiño duro, pero moi divertido. E iso co circuito duro tamén o fai un mismo, non? Según que lle queira retorcer o corno, pode facer duro, non? Hubo xente do 10.000 que che valeu como referencia ou que che pudo valer un pouco como para poder ir un pouco máis ao gancho? Sí, axudaronme moito, tuve que sufrir, pero bueno, ao final son tan bons que quedaronse un pouco grandes para mí. No quilómetro 2,5 xa os tuve que deixar, os 4 primeiros. Bueno, pero é casi cola de león, non? A veces, que queres ser, cola de león ou cabeza de ratón? Aí a verdad que xogaches a ser cola de león, ojo, porque o ritmo que impuxeron foi altísimo, un nivelón grandísimo. Non sei hasta que punto diches ido pegado a eles, pois a este kilómetro 2, diches ido con eles? Sí, casi ata o 3, ata 2,5, ata a zona do cine máis ou menos, que queda nada para o 3. E bueno, sufrín aí hasta onde puden, e ao saber que se iba primeiro do 5, pois parei de sufrir. Moi ben, sí señor, a verdade que temos esperanzas na categoría sub-18, que vai haber grandísimo nivelón, así que enhorabuena, Héctor. Esperemos que este formato de 5 kilómetros, que a mí me parece unha opción moi boa, se poda volver a repetir, verdad? Que sí? Sí,
Veremos aquí máis veces, que está moi ben organizado e unha carreira moi bonita e sirve moi ben para entrenar e para disfrutar ca xente. Pois moitísimas gracias, Héctor. Nora boa por esa carreiraza, pero po ano creo que xa che toca, non, pasar a de 10. Bueno, vamos ver aí. Hai grandes esperanzas. Aquí hubo canteira no mundo do triatlón tamén, así que para ano no 10.000 a ver o que hai. E agora xa vamos dar o salto á carreira de 2 km na categoría sub-16, así que ir cantando maquinaria, chavales. Chegou o momento. Carreira sub-16. Palpita o miocardio. Circuito está xa ok. Así que categoría sub-16. Vámonos metendo aquí no arco azul e acercándose a estas alfombras de Championship. Así que categoría sub-16, que son os da categoría D, os que teñen cumpridos 12, 13, 14 e 15 anos, teñen todos o dorsal do mesmo cor, así que todos os que naceron 2007, 2008, 2009, 2010, en eses 4 anos, vámonos acercando xa a esta saída. Recordamos, carreira de 2 kilómetros, non pisetes a alfombra para que non lle dé error agora. Vamos xa entrando en circuito. Peques, moito cuidado non pisar a alfombra. Vale, non pisar a alfombra para que non lle dé error a Champion. Así que categoría sub-16, vámonos xa colocando nesa zona de saída.
O circuito xa o temos ok. E por favor, público, mirar para arriba e pedir que non caiga, que aguante un pouquiño, por favor. Espera, señora Tormenta, aguanta aí. Crispín, que tú tes contactos arriba, tío. Dille aí, dille que aguante un momento. Eso, que aguante polo menos 25 minutos para que acaben todos os pequenos. Categoría sub-16 con 12, 13, 14 e 15 anos. Recordade, importante, o circuito ten 2 voltas, vale, e decir, hasta aí onde está o campo ese de fútbol, e vades ter aí 2 voltas, e por se entrades en liña de meta, vale? Vai haber aí xa voluntarios que vos van xa orientar. Estades todos listos, preparados? Ainda non? Pois veña, vámonos xa colocando. Vamos, aí que ainda faltan logo aí uns cuantos participantes. Vamos logo respetar o horario. Vamos respetar o horario, seguir quentando. Hai un par de idas e voltas para seguir quentando. Podedes quentar aquí na zona de... Sin pisar a alfombra, pero seguir quentando aí un pouquiño. E que a cuestión era que esta carreira estaba posta. É certo é que a carreira estaba posta para as 11:30, pensando que se podía retrasar un pouco a de 10, pero exactamente, temos a 11:30. E claro, pode haber xente que ainda non teña o dorsal ou que estea ainda quentando, así que vamos a esperar estes minutos, pero non paredes para non enfriar. Podedes quentar nesta zona, aí, nesta zona podedes seguir quentando aí e non parar para non enfriar. E así evitades que vos poda coller ao frío. A media. Estábamos, é que tiñamos xa o reloj, non dixemos, xa ten que ser hora, quietos aí, que andan a media. Cuidado, que dame un masaje en gemelos para que se me estea ben quentiño, ben fluido. Aí vai haber nivelón. Aí Ramón xa manda quentar a todos que non enfríen, eso é, unhas pouquiñas progresións, sin pasarse, pero si acelerón, volver. Si podedes, non pisedes a alfombra, por favor, para que non lles dea error. E aí trotando, pequenos sprints para quentar, cortiños, pero sprints para estimular que esteades activos, pequenos movimentos de brazo. Vamos aí quentando, que o corpo estea ben activo. O corpo ten que salir con chispa, ten que salir xa co veneno correndo polas venas. Aí moi activos. Eso é, aí é un sitio maravilloso para quentar. Vamos deixar a música un poquinho máis baixa para que non vos moleste aí nas orellas. Pero quentar, non enfriar. Intentade non pisar a alfombra. Pero si é certo que aparte a min pasouseme por completo. Si é certo que temos posto para 12:30. E claro, se a mí anda hasta alguén collendo dorsal, pois pode pillar aí en as cosas. O sea que non enfriar. O tempo logo vai. A 6:30 en puntísimo. Damos a saída. E mentras seguides facendo aí algún trote, algunha progresión sin cansarvos, algúns estiramientos balísticos que vos sabedes de que vai a movida. E despois esta saída de 2 kilómetros para todos os espectadores que están por aí polo recorrido a mellor Pavelo no centro do pobo. E recordamos que a saída xa desde aquí do Salgueiral, tan pronto chegan a Ponte das Póldras, cruzana. Despois rodean este campo de fútbol 7 que temos aquí no campo da festa e van todo polo Paseo do Río, pasan ao Carón do Muiño, chegan a Ponte Colgante, aí fan un xiro á esquerda, métense cara ao centro do pobo por onde está a Praza do Cruceiro, e despois, ao pasar o Bugallal, xa se meten á esquerda un pouquiño antes do bar da tapería de Jesse. Métense á esquerda, pasan pola rúa que conocemos como a do Estanco e volven dar aquí ao campo da festa e repiten esa volta. Volven subir pola beira do río, Muiño, Ponte Colgante, Praza do Cruceiro. Ao pasar o Bugallal métense á esquerda
E despois ao chegar ao campo da festa xa cruzan a esta ponte das Poldras e xa veñen aquí á liña de meta. Un total de 2 kilómetros. Despois, o remate desta categoría D, que son os da sub-16, pasamos á carreira da categoría C, que é a sub-12, que son os que teñen 8, 9, 10 e 11 anos. En esa carreira teñen 1 km 200 metros, que ese kilómetro 200 metros é o mesmo recorrido que van facer agora os da sub-16, pero a unha soa volta. O mesmo recorrido, pero a unha soa volta. E tamén ponte colgante, métense ao centro do pobo, despois veñen ao campo da festa, cruzan o ponte das Poldras e xa pa liña de meta, que xa é a categoría dos rapaces de 8, 9, 10 e 11 anos, categoría sub-12. Logo, a continuación, eso sería ás 11:40 aproximadamente, 11:45. Despois, ás 11:50, sería a categoría B, que son 700 metros, que son os que teñen 6 e 8 aniños, esa categoría pre-Benjamín, que fan unha carreira de 700 metros, que despois explicamos o recorrido. É moi parecido a este, pero antes do muiño xa se meten á esquerda e despois xa veñen ao campo da festa. 700 metros. E a última, a dos grandes, a dos pitufiños, que son os de 5 ou menos, que van facer eses 250 metros. Arrancarán aproximadamente desde onde se entregan os dorsais e fan esta recta toda hasta aquí, hasta o arco de meta. Ese total de 250 metros. E mentras, recordade que podedes entrar en YouTube e na carreira popular de Leiro. Aí podedes ver o streaming en directo. Ui, se hai pasteles e hai cumple. Ya se me está poniendo el hocico fino, ¿eh? Quen lle di que non os pasteliños a estas horas? Pero non falemos de comer, por Dios, non falemos de comer, que ahora temos que ter as pulsacións arriba a tope, que se está acercando o momento da saída da categoría sub-16. Como os comentaba antes, tanto en YouTube, poñendo Carreira Popular de Leiro, podedes ver as imaxes en directo. Despois quedará un enlace aí donde podedes por reproducir as veces que queirades. A verdad que se forman imaxes moi bonitas co dron e todo. E tamén na páxina de Champion podedes entrar en resultados.live e aí podedes ver pois a clasificación. Así que despois non vos vallades porque ás 12 en punto, vamos a intentar que sea así a 12 en punto, a ver como se pon isto de aquí de arriba, a ver se se va por descargar. E a 12 en punto daremos esa entrega de trofeos, e claro, temos trofeos tanto para pitufos, para Benjamín, sub-12, sub-16, sub-18, sub-20, sub-23, e pois todas as categorías como senior, masters, que temos tanto master A, B, C, D, e tamén a ver como quedou ese podio de por equipos, que se entregaremos ao final. E se facíanos ilusión, aparte Luis Iglesias dixo, a ver se diramos feito unha foto de todos os que subiron ao podio e facemos unha foto chula de familia. Aparte xa mandamos a Crispín que foi mirar por aí a ver se dá feito de que pare de chover, de que non nos asuste isto, e mentras que non pare. ¡Que no pare esa chispa! Seguir cantando, porque sabedes o que vai pasar non categoría sub-16, que ides a ir arrancando na alfombra, ides a ir como a chispas e despois o corazón pega no paladar, ides ir moi a tope co sei. O veneno corre por esa sangue, por esas arterias e venas miúdas. Hai moita enerxía contida. É como a quen ten un coche de combustión e se pasa eléctrico. Eso entrega todo, a tope. Madre mía. Quen dirá ser novo outra vez.
pero sabiendo que sabemos. O sea, xa non se pode dicir cos cartos que teño. No, porque xa o dos cartos está moi jodido. Está moi jodido, non se pode falar deso, que está o tema tenso. Son 24 minutos, así que en 6 minutos justos damos a saída a esta. Eu sei que o Ramón está envenenado para que salgan xa. Dios mío, que chave que salgan xa. Pero claro, non nos dimos conta de eso, que a saída tíamos para 12:30. Porque, bueno, siempre... bueno, pues non sabes que pode pasar na carreira de 10.000, que poda vir alguén, pois, moi retrasado, ou xente que, bueno, pois, o colle con moita calma, e se nos pode... E, pois, había ese pequeno marxen entre a carreira de 10.000 e a carreira esta de 2.000. Así que vamos a esperar logo a esa saída que estaba posta no protocolo ás 11:30. Que si non chove non pasa nada, pero se caen estas gotiñas parece que asusta. Cada gota que cae na piel parece que revoluciona todo. Así que non pensedes, mente en blanco. A chuvia non fai mal. Isto é unha bendición. Non gusta que chova, pero isto é unha bendición. Galicia verde, gracias a estas gotas, si non estaríamos amarillos. Galicia verde, que é o que nos gusta. ¡Que somos! ¿Qué somos, leones o qué somos? 4 minutos para que esto comience. Así que importante estar ahora muy activos, estar muy activos, muy, porque esto cuando dé a comienzo. Necesitamos que o cuerpo esté a tope de chispa. E sobre todo, ainda que haxa momentos duros, ainda que haxa momentos de poñer mala cara, no. Siempre boa cara, porque hoxe hai streaming. Calquera vai ca cara desencaixada, que despois 20.000 veces. Así que, a procesión por dentro, ainda que a cousa estea moi retorcida, siempre boa cara. Que vou fundido, sonrisa forzada, o que faga falta, que despois vou me ver na tele, que despois quero enseñar aos colegas. Que ese vídeo vai quedar aí colgado no YouTube, o sea que siempre boa cara, boa actitud e gas a fondo. Por favor, para, que non caigan máis gotas, aguanta. Eu cedo un sitio, pódense poñer aquí ao colleito. Arrímense. Vendo plaza debaixo da carpa. Dora, pídelle aí que pare un momento. Mientras para hasta unha xa nos vale. Ya tarde que descargue. Casi a tarde mandamos yo tarde de sofá. Uy, qué maravilla. Mientras aí temos a Luis vendo que estea todo ok. Xa temos os ciclistas preparados. E teño que vos recordar, corredores, a saída non a do eu realmente, a vai dar a federación. E van dicir os seus postos e tragadrá. Así que, atentos, eu vou vos ir preparando, vou vos ir avisando, pero a saída a vai dar os xueces da Federación Galega de Atletismo. Así que, atentos, e o que vos dice Luis. Moito cuidado no ponte, Ahora temos esas lousas molladas. Así que moito cuidado nesa ponte, non esvarar. Así cando pasedes aí ao final desta reta e xiredes á dereita, moito cuidadiño. É mellor aforrar aí un poquinho de velocidade e despois dar gas que caer, ter que ir aí cunha perna dolorida. Así que con calma nese xiro, aí a entrar na ponte e despois gas a fondo, sin medo, que non vades ter ningún problema. Tamén cuidadiño cando pasedes por onde a zona dos muiños, aí nese punto kilométrico 0600 ou por aí, que aí hai un pequeniña zona estreita. Cuidado na zona do muiño e despois, sin problema ningún, recordade que tedes dúas voltas. Cando cheguedes aí ao campo ese de fútbol, repetiredes voltas, son 2 kilómetros, e ao final desa segunda volta xa é cando cruzades a ponte e xa vides aquí hasta a zona de meta.
Recordamos que esta categoría son os que teñen 12, 13, 14 e 15 anos, categoría sub-16, eses 2 kilómetros. Non sei se me erro. Federación, en 30 segundos, non? Sí, más o menos, vale. Así que empeza a conta atrás en 30 segundos. Esto dará comezo. Así que ahora, concentración. Aos seus postos. ¡Adiante! Ahí arranca esta categoría sub-16. Teñen 12, 13, 14, 15 anos. Aí vamos, mirade que nivelón, que nivelón. Aí tiña razón Crispín, que tiña aí un super mega bala. Vai aí en cabeza de carreira. Pisade vos que imaxe chula aí nesa ponte das Poldras. Aí vemos xusto enfrente como vai cabeza de carreira deses 2 kilómetros, categoría sub-16. Aí van ter distintos voluntarios que van a estar pendientes de toda esa zona do circuito. E importante a categoría, xa ir facendo chamamento a categoría sub-12, vale, categoría sub-12 que son os que teñen 8, 9, 10 e 11 anos, categoría sub-12, que se vayan xa preparando, que vayan quentando, que tan pronto chegue a cola desta carreira xa se poñen nas liñas de saída e xa se dá saída, aí sí que o temos seguro. Tan pronto cheguen todos os siguientes participantes, xa imos a liña de saída e tomamos parte. Aí me comenta Crispín a Saír Díaz, que é o que iba en cabeza de carreira, campeón de Galicia de 1000 metros. Aí está pasando pola zona do cruceiro, acabamos de ver aquí en streaming. Aí que eso será aproximadamente cerca dos 600, 700 metros máis ou menos. Temos esa imaxen en directo en YouTube dese globo que está posto na praza do cruceiro. Estes van moi rápido. Aparte, a Saír Díaz, que vai aí en cabeza da carreira, pois campeón galego de 1000 metros, xa se veía con moito replis nesa saída. Ten que estar xa moi a puntiño de acercarse ao campo da festa aquí de Leiro, donde aí vai encarar a segunda volta. Cando se acerque ao campo da festa de Leiro, aí levará aproximadamente 1 kilómetro. Mira, aí vemos cabeza de carreira, vamos a ver ahora aquí enfrente. Si miramos ao outro lado do río, vamos a ver cabeza de carreira. Aí temos a Saír Díaz, cabeza de carreira, sigue mantendo o mismo ritmo desde o principio. Vamos a Saír, vamos arriba, vamos, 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 vamos. Aí vemos en segundo posto esos dos participantes, terceiro e cuarto moi cercanos. Ritmazo que levan nesa carreira de 2 kilómetros, levan ahora 1 kilómetro e algo. Eso que sona que o subwoofer, como sonou, madre mía. Spin, que lle queres? Eu vou ser corredor, non ser speaker, é o que ten.
A ver como temos aí a cabeza de carreira. Creo que cabeza de carreira femenina está xa encarando a segunda volta. Sí, cabeza de carreira femenina está encarando a segunda volta. Xa de camiño á zona do Muiño. Levamos casi 5 minutos desde que se dio a saída deste 2000. E mentras Ibor xa preparando os da categoría sub-12, que son os que teñen 8, 9, 10 e 11 anos. Xa irse preparando que tan pronto chegue o última da carreira de 2000. Xa se dará seguida esa saída da categoría de 1-200. A verdad que teñen agora ese pequeno handicap do solo esvaradío. Sí que teñen que ter moito cuidado, sobre todo na Ponte das Poldras, que son lousas e cando están así xa gastadas cachoiva son peligrosas. E aparte que eles van rapidísimo. Pirri, aí na zona da Ponte aí non chove, non? Aí nada, aí seco. Vale. E que a tormenta xa sabes como é, que pon de arrima. Aquí chove, pero aí vese que nada, manga corta. Buah, que estilazo, señor. Aí temos. Atentos, que cabeza de carreira xa se acerca. Cabeza de carreira no campo da festa. Cabeza de carreira a puntiño de cruzar a Ponte das Poldras. Acercándose. Quero escoitar aplausos. Cabeza de carreira esta categoría sub-16. Cabeza de carreira sub-16. Aí o temos cruzando a Ponte das Poldras. Ritmazo. Acercándose. Aplausos para él. Aí o temos entrando en liña de meta. Aí temos a Sevilla Díaz. Sí, señor. Campeón galego de 1000 metros. Ritmazo. Aí acaba de entrar primeiro nesta categoría sub-16. Aquí temos o segundo clasificado e o tercer clasificado. Aí acaba de entrar Raúl Rial. E xusto antes entrou Iván Casas. Nora boa aos tres. A ver, cabeza de carreira femenina. ¿Quién entra? Grandes. Rimazo. Ahí tenemos a unos pequeños entrando con una chispa. Ahí lo tenemos. Con 15 años. Entrando en meta. Muy bien. Cabeza de carreira femenina acercándose también a línea de meta. Ahí ya tenemos en recta. 8 minutos 15. Apretando esos últimos metros. Entrando en meta. Muy buen ritmo. Cabeza de carreira femenina en esta categoría. Sub-16. Buena, Hugo, que te animan desde aquí. Ahí están entrando segunda clasificada femenina también en línea de meta. El equipo Comesaña. Ahí tenemos tercera clasificada también en línea de meta. Representantes también do atletismo. Arenteiro. Buena, Alex, buena. Hasta de arriba aplaudiron, que se escoitou.
Aquí aplaudimos a todos teñen o mérito ganado. Moi ben aí ese spin de meta. Aí esas dúas compañeiras casi entrando xuntas. Aí equipazo, sí señor. Ante todo esa deportividade. E mentras vamos xa facendo ese chamamento que están xa aquí preparados os participantes da categoría sub-12, sin entrar aínda, pero aí preparados xa, arrimadiños. Está aí xa quentando. Mónica, mirache a temperatura. Están xa quentes. Que en breve daremos xa a saída desta categoría sub-12. Esperade, non vos arrimedes aínda a alfombra. Vamos deixar entrar os vosos compañeiros. Quedadevos por aí xa preparados. Pero deixamos a meta libre, que están chegando a cola. Ahora vai a categoría sub-12, que son os que comprenden os que teñen 8, 9, 10 e 11 anos. Sí, aquí están incluídos na categoría sub-12, pero son eses 8, 9, 10 e 11 anos. Así que irvos xa semi preparando. Esperad un momentiño, quentar antes un pouco. Aí, esperad un momento, quietos, esa categoría. Pidemos un poquinho para atrás, que aínda queda algún participante no circuito. Aí están chegando os últimos participantes da categoría sub-16. Mentras os peques que sigan quentando. Peque, seguir quentando, quentar por aí, deixad a meta libre. Quentad un pouquiño, non paredes, quentade que se non enfriades, quentad un pouquiño. Pois veña, quentar un pouquiño. Facedelle pasillo que vai entrar, facedelle un pouquiño aí de pasillo. Animadio aí na entrada, igual que os van a animar a vos. Veña aí, aplausos. Sí, señor. Grande. Animamos desde o primeiro hasta o último. Sí, señor. Categoría sub-12. Vámonos preparando. Xuíces, estamos preparados para a seguinte saída desta categoría sub-12. Cando os xueces estean preparados, darás a saída. Luis, está todo ok, verdad? Que ahora vamos dar a saída a esta categoría. Atendede aí a Luis, que vos vai dar esas pautas importantes de ter moito cuidado no puente. Peques, recordade, moito cuidadiño no puente, vale? Moito cuidadiño no puente, a non esvarar. Cando estea a federación preparada, os xueces, estamos todos preparados. Aos seus postos. Adiante! Aí temos esa carreira, moito cuidadiño no puente, por favor, moito cuidadiño no puente. Estes non me escoitan, que me van a escoitar. Bueno, se van envenenados, non saben nada. Non saben nin que sea un puente. ¡Lume! Ah, mira, fíjate nos pequenos como sí que son máis conscientes, que van máis tranquilos. Moi ben os peques, aí está. Pero mentres aí vemos a cabeza de carreira. Kilómetro 200 metros, teñen aí por diante a volta e a mesma que tiñan os anteriores. Isto vai nos facer un cortocircuito a todos.
Teñen agora a mesma volta que diron os da sub-16. O que pasa que solo unha volta. Recordade, papis, que tedes os vestuarios tanto estes do campo de fútbol como un edificio que hai ali enfrente ao Sidao, que non enfríen. Veña, que ainda os pillas, vamos! Qué bien te vino esa chaquetita, qué bien te vino esa chaquetita. Dixo, me teño frío, saco meu a chaqueta, que xa non quedan como os de antes, xa non quedan. Ai, que frío teño, Dios mío. Que va. Maravilloso día, estupendo. Agua non estropea, son os camiños, nada máis. Kilómetro 200. A ver si temos imaxes de como vai a cabeza de carreira, que ten que estar a puntiño de pasar o centro. Que ben nos vai vir esta chuvia para ter a erva verde, que maravilloso. Que nos fai falta agua. Podía vir a tarde, non ahora, pero non pasa nada. Galicia verde. E despois xa vamos aí medio facendo chamamento a esa categoría pre-Benxamín, que a categoría pre-Benxamín son os que teñen 6 e 7 anos, categoría pre-Benxamín, que esa saída farase aproximadamente al menos 10, o sea que tan pronto cheguen os pequeniños desta volta que teñen, darase a saída a esa carreira pre-Benxamín, que son os de 6 e 7 anos, justo a acabar. Esa agua así pola espalda fai subir a tensión. 1200 metros de carreira, teñen que estar moi a puntiño de chegar. Vemos esas imaxes no streaming como pasan aí pola praza do Cruceiro, no centro do pobo, en Leiro. Aí sabemos como van o pelotón moito máis estirado. E en breves temos que ver xa a cabeza de carreira. Levamos 3 minutos 30 segundos, o sea que cabeza de carreira ten que estar a puntiño de acercarse ao campo da festa aquí de Leiro, a puntiño de cruzarse a Ponte das Foldras. Esta Ponte das Foldras onde se suele tirar o fogo aquí nas festas de Leiro, nas festas do San Pedro, que foron xusto esta semana o 29, que son as festas aquí de Leiro. Festas de San Pedro. Aí temos cabeza de carreira desta categoría sub-12 acercándose a liña de meta. Como entra aí, cuidadiño na pedra, Buah, como lle entrou, increíble. Menores de 12 anos, e como van, mirade que liña de meta, menudo ritmazo. Sí, señor, aplausos para eles. Grandes aí. Ese segundo posto moi ben peleado nese final. Aí entra xa o cuarto. Categoría sub-12. Bueno, qué gran lección nos están dando os pequenos aí peleando a tope hasta o final. Grandísimos. Muy buena, Peques, muy buena. Gran carreira, gran carreira. E xa vemos que acaban de facer 1 kilómetro 200 en menos de 5 minutos. O sea, ritmazo, Mira hasta Peque. Bueno, cuidado, Sí, cuidado, ritmazo. Y a primeira femenina, pues eso, a 4:30 más o menos el ritmo kilómetro. ¡Y ¡epa! ¡Bien arriba! ¡Muy bien! Cada un frena como quere, señor. No, ahora está resbaladizo, moito cuidadiño nesa alfombra. Bien, Becker, bien, ahí está. Ben feito, siempre con sonrisa, como ten que ser. Que esto queda ahí pos anales, para siempre. Bien. Bien, Peques. Ahí, seguir caminando para recuperar.
como agarran un motor, para mí que se lle sale, Xa estou vendo un cigüeñal clavado en unha costilla. Grandes. Ai, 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 moi ben. Revolución a tope de patas. Costa ver as pernas, como van. Parecen hamsters. Buenas, Becker, buenas. Aí seguimos vendo. Recordamos que teñen 8, 9 anos. Aí chegan os máis pequeniños. Así da gusto correr con esta afición, Eu po ano corro tamén, pero vides animar, si no. Mirad, ahí está Peque tamén aí entrando en meta. ¡Bien! ¡Arriba! ¡Sí, señor! Grande canteira, grande canteira. Chovendo e aí os están, demostrando moito. Bien, ahora recuperar, camiñar un poquinho. Muy bien, Peques. Ahora seguir camiñando, recuperar pernas. E que estean xa preparados os da categoría Prebenxamín, que son os de 6 e 7 anos. Os de 6 e 7 anos teñen un recorrido de 700 metros. A volta é parecida, pero antes do muiño xiran á esquerda, antes do muiño xa xiran á esquerda, e bueno, xa veñen outra vez aquí ao campo da Festa de Leiro. Teñen ese total de 700 metros, así que tan pronto aí xa teñen postas as cintas, así que vámonos acercando a esta liña de saída. Categoría Prebenxamín, os de 6 e 7 niños. Si algún papá ou mamá ou acompañante quere ir aí acompañando, así que vámonos acercando a esa liña de salida. Aí os vemos os máis peques quentando. Aí temos a Avia. Hola, Avia, xa está esquentando, moi ben. Que grande. Estou escondido. Veña, pa aí pa saída, vámonos colocando os máis pequeniños. Categoría Prebenxamín, 6 e 7 niños. Vámonos aí colocando. Moito cuidadiño aí na ponte. Colocadevos detrás da alfombra. Aí ben colocadiños. Peques, estades preparados? Non se escoita, estades preparados? Sí. Pois ahora en breve vamos a dar a saída. Aí estamos. Aí temos esa saída da categoría Prebenxamín, 6 e 7 niños. 6 e 7 niños, categoría Prebenxamín. Xa imos preparar as medallas tan pronto cheguen, para colocarlle a medalla ao chegar nesta categoría Prebenxamín. Teñen ahora 700 metros de recorrido. 700, fan un recorrido parecida á categoría anterior, pero cortan un poquinho antes. Na zona do Muño xa se meten á esquerda e xa veñen dar outra vez aquí ao campo da Festa de Leiro. Se algunha nai bota en falta unha chaqueta de ubro, de así granate, negra, se a bota en falta teño aquí unha chaqueta de neno pequeno. Carreira esta dos pequeniños. 700 metros teñen. Patas cortas pero moi rápidas. Recordade que non vos collo frío, tedes os vestuarios onde o campo de fútbol.
E tamén tedes os vestuarios que están aí no campo da festa, que ese edificio futurista, así oxidado. Tamén tedes aí esos vestuarios, o sea que non vos colla o frío, abrigarse, ducharse. E se alguén ve que ainda ten un chip blanco no pé, o chip blanco entregádelo aquí a organización, ou se non hai un do globo azul, tedes para entregalo. E a continuación, tan pronto cheguen os da categoría pre-Benxamín, faremos a carreira dos pitufiños. Os pitufiños. Eres tú pitufiño tamén? Chócalle aí. Grande. A carreira dos pitufiños, esos 250 metros. Aí vemos a cabeza de carreira. Xa acercándose a esa ponte das Poldras. Aí temos a Pirri controlando de que non se nos perda ningún polo río abaixo. Aí acercándose. Aí o temos, cabeza de carreira, tanto masculina como femenina, veñen aí moi igualados. Señores, vamos aproveitando a quentar as palmas, vamos a aplaudir a canteira, este é o futuro, vamos arriba. Mirade como apretan en ese final, as patas van a tope. Aí estemos entrando en meta. Grandes os dous. Camiñar ahora, recuperar aí perniñas. Recuperar perniñas, aí lle fan a entrega. Luis, esa medalla. Aí entra Laia en liña de meta. Esas pequeniñas aí recibindo esa medalla. Aí temos a Dora Marián facendo esa entrega. E ese agasallo a todos eles. Aí van chegando, ahora a abrigarse. Aí está Albino entrando co seu pequecho nesta categoría pre-Benxamín, que teñen 6 e 7 aniños. E ora, si queredes, os que tedes pitufiños, podervos preparar ali no final. Os que tedes pitufiños, ali no final de todo, donde se daban os dorsais, podervos colocar ali, porque a carreira é desde onde estaban os dorsais hasta aquí, hasta a liña de meta, os pitufiños. Si vos queredes ir xa preparando, así que, pitufiños, preparar os motores. Aí chega Avia a liña de meta. Moi ben, Avia. Campeona, Avia, campeona. Aí, Avia, agora van che dar aí unha bolsiña. Peque, aí che dan aí esa medalla. Vamos, Ruiz, que se che escapa. Aí entregan esa medalla a esta categoría dos pre-Benxamíns. Aí os teñen, mira, con 6 aniños. Mira que grandes. Quédase grande esa medalla o qué? Javi, que olvidas la medalla. Aí os temos, carreira de pre-Benxamíns. Non sei se nos queda alguna categoría pre-Benxamín. A ver si nos queda algún. E vamos a ir preparando a categoría pitufiños. Os pitufiños saen. Xa me van a mandar parar de chover. Estupendo, sei que vai parar de chover. Ora, a carreira dos pitufiños e a recta van sair saen da lá os pequeniños, saen de donde se daban os dorsais alá ao final. Os pitufiños, a saída é donde se daban os dorsais ali,
ya entran, pois estes entran ao revés de como entraron todos. Entran e fan esta recta de 250 metros. Servicio técnico, gracias, porque si no vámonos quedar aquí electrocutados. E entran aquí, nesta liña de meta. Igual, xa estades perfectamente colocadas. Oye, por dicho, é verdad, moito din que chove, non min quero unha gota, por min. Estáse bastante ben, E que tormenta pon de rima, sabes? Tormenta pon de rima. Está un día estupendo, que faríamos unha chuvia en Galicia. Bueno, pero en Carballiño que lle granice tamén en fresco, un pouco. Carreira dos máis pequeniños agora, Pitufos. Que, ojo, 5 anos ou menos, os pitufiños, aí temos as imaxes dos pitufiños, aí vémolas en streaming. Van facer eses 250 metros. Aí a federación que tamén lle vai dar a saída. Aí se os vemos desde aquí a saída dos pitufiños, xa están ali colocados debaixo do globo di Norde. E aí dá a saída. Aí veñen os máis pequeniños. Que pernas, fixadevos, que fotazo aí temos. Ritmo alto. Van como proyectiles. Vamos aí. Uxío en cabeza. Aí vai entrar. Meta. Grandes os pequeniños. Vale. Que siguen, que se nos van. Parainos aí. Botadelle unha man, que van para Rivadavia. Aí, xa pararon, vale. Mi madriña. Para a próxima 250 non, hai que poñer 1 kilómetro. Marta, aí va o xío destacado, como arrancou no pelotón. Aí ven, esa pequeniña. Aplauso, moi ben. Aí que dan medalla, ese 250 metros desta categoría. Bien, Uxío. Aparte Uxío iba ca coach, iba aí dando pasos a seguir. Tanto ritmo levaban que se pasaron de frenada. E aí temos. Esta era a última carreira desta 38 edición da Carreira Popular de Leiro, culminando con esta carreira de pitufos. Quen vai aí? Ostras! Antonciño! Tomaches o seu tempo. Ahora arrancas, non? Ahora arrancas. Grande Antonciño. Como van estes pequenos? Da gusto velos. Que se hai suerte pagarán a pensión. Ímolo ver si nos pagan a pensión. Déjala puesta, no la saquen. Pero llévala, no la saques. Tú tranquila, ¿ya? Tranquila, no la quites ahora. Vou coller esa clasificación e xa vamos dar agora os premios aos máis pequeniños. Recordade que temos premios a todas as categorías, así que imos empezar polos pitufos e imos avanzando. Desde aí, pois, empezamos en pitufos, pre-benxamins, sub-12, sub-16, sub-18, sub-20. Vou coller logo esa clasificación e damos comezo. Así que aguantade, non vos vallades, que xa dou agora esa entrega de trofeos. Aí nese fotocall.
Moi boa carreira, Uxío, moi boa carreira, sí señor, como me sorprendiches. Moi ben, moi ben. Luis, si tú me das o permiso, vou coller a clasificación e empezamos por pitufos. Vale, recordade, todos os chips que tedes. Uxío, ese chip blanco que ter no pé, todos eses chips blancos, vámonos a entregar, que van poñer aí unha caixiña, ali onde están as alfombras, que está aí Luis. Ten aí un chip, ten aí unha caixiña e imos botando aí os chips, vale? Así que todos os pequeniños que tedes chip por aí no pé blanco, chip blanco, quitámolo e vámoslo entregar, que hai unha caixiña aí onde estaban as alfombras, e vámoslo entregar. Aparte está aquí Marián, está Dora, e xa voulle entregades a organización ese chip blanco, así entregades todos o chip blanco. E xa nos imos poñer ca entrega de trofeos. Vou coller xa a clasificación e empezamos. Bien, Uxío. Bueno, temos aí o forno a tope, xa sacando esas clasificacións. Vamos a empezar polos máis pequeniños. Vamos a empezar por pitufos, así estaría ben, verdad? Empezar polos pequeniños, seguimos pitufos, por benxamíns. Imos dando así categorías. Ah, vale, perfecto. Están os xuíces da Federación Galega de Atletismo comprobando que todo está ok, comprobando esa clasificación, e xa facemos logo esa entrega de trofeos aí con ese fotocall. Antonciño, prepárate pos trofeos, Antonciño, que hai que subir ao podium. A que si chove sales a entrenar igual? Eu abro a persiana, está chovendo e volvo pa cama. Si chove pouco salgo, si chove moito non. Perfecto, están aí o último reconto. Están cotejando os datos tanto da Federación como con Championship. Vale, tanto o cronometraje manual como electrónico. Cando estea xa todo cotejado, están xa rematando estes xueces esta clasificación. E eu mientras estou como se fora unha mosca dando voltas por aquí, metendo presión. Aparte encántame estar así aquí ao lado, metendo presión, sabes? A ver se está a clasificación, a ver como vai a cousa. Xueces, Championship, presión guapa. Aparte, hasta a música lle queda ben. Como vai contando o reloj.
Vamos quedar todos electrocutados, que cho digo eu. Non pasa nada. A agua non fai mal. E mira que falei con Pelmán ayer e me dixo: tranquilo, chaval, tranquilo, que non vai caer ni unha gota. Bueno, a agua non fai mal. Molesta nada máis. Pois agora tan pronto me teña a organización. Bueno, están os xueces da Federación Galega de Atletismo. Porque, bueno, esta carreira é unha carreira que está metida no circuito da propia federación. A carreira, pois bueno, que ten que seguir unhas normas as cales están controladas polos xueces da Federación Galega de Atletismo. E despois tamén temos o cronometraxe electrónico de Championship e entre eles, pois, cotejan os datos que teñan que coincidir para poder facer a entrega de trofeos. E así vamos a empezar pola categoría de pitufos. Despois vámonos ir á categoría pre-benxamín, a carreira da sub-12, sub-16, sub-18. Despois temos a sub-20, sub-23, que salvan xuntas, senior e as distintas categorías máster, tanto de A como a D. E todo eso, pois, tanto masculino como femenino. E xa temos aí o streaming en directo, emitindo este entrega de trofeos, este podium. O que sí que se me quedou con esta chuvia era esas entrevistas que íbamos facer aos gañadores, pero as entrevistas van quedar, Pompi, as entrevistas van quedar para outro día porque se nos molla o pelo, tío. E aparte teño un problema, que a min rízaseme, non sei a ti que che pasa, pero a min riza, a tío do cuello atrás, sí. Ponse esta humedade malísima. Pois tan pronto champion me teña esa clasificación, pois empezaremos con esta entrega. Están xa rematando de cotejar eses datos, cruzando datos entre a Federación e Champion. E xa empezamos ca entrega. Aí, Luís, aí ben pensado. Sí, señor, 2 á izquierda e 3 á dereita. Tens que facer todo, Luís. E aquí temos que darlle moitísimas gracias a todos os que, bueno, puxeron o seu gran area para que isto funcione, xa non só o Concello de Leiro, a Deputación, como tamén a todas esas entidades pequenas, locais, de aquí do pobo, que, bueno, que estuveron aí axudando, como Val Juan, Bugallal, tamén a Yesi, son esas 3 locais que hai no pobo. Depois tamén a tenda de Leiro, a ferretería Avia, a maquinaria Crispin, bueno, a todas estas tendas, restaurantes, bodegas como Viña Costeira, temos Terra do Castelo, a Casal de Armán, a Gomariz, a Ventosela, a Pazo Ibeita, a Pazo Tizón, Vilerma. Bueno, todas estas casas que apoyaron esta carreira. Tamén a Fisioterapia Martín Pérez, tamén a futboleros. E recordamos aí os premios económicos. Están acabando de cotejar entre Federación e Champion. Luís, mírame aí co da Federación, e así xa comezamos, están xa acabando de cotejar. A ver si poñemos
José, é cousa miña ou parece que está parando? Parece que quere parar, non? A mí dá má sensación. Está cotizada a carpa, Nunca tuve tanta xente na carpa. Luis, teño visto orquestas con público moito marleses, Así dá gusto, macho, cantar aí entre a peña. Veña, vou facer aquí hueco a ver se me dan xa esa clasificación que eu penso que xa deben ter lista. A ver como vai. E así vou coller a clasificación dos pitufos. Hola, pitufos. Como vai a cousa por aquí? Podo meter presión guapa ou non? Hubo moito rata cando... Nah, non hubo nadie. Si hubo? Que va? Que me queren meter medo. Ahora que vexo aquí os chips blancos, si alguén ve nun pé que ten un chip blanco a cortarse para entregalos, podelos entregar aquí na carpa de Championship ou senón a calquera da organización. Entregar os chips blancos, os amarelos non, que son os de posesión, pero si os chips blancos. Tan pronto me teñan xa aquí clasificación pitufos e as outras. Mira, aí, a calquera da organización po chip blanco teñen aí a caixa, e senón despois si algún lle aparece no pé non hai problema, porque vides aquí onde de Championship e xa vos lo recollen. E agora xa están aquí sacando estas clasificacións nas distintas categorías. A impresora ten ahora presión guapa. É cousa miña ou hasta a impresora se puso nerviosa, que fai así a letra diferente? Que tipo de letra es? Consúmese. Tenemos nervios. E pois tamén recordamos que temos eses premios económicos para a carreira absoluta. E temos tamén algúns agasallos de futboleros tamén. E botellas de viño, é verdad, que temos aí botellas de viño, obsequio das distintas bodegas que colaboran con esta 38 edición da carreira de Leiro. Esta 38 carreira que, bueno, a verdad que levou un cambio, non, de formato, con unha salida, unha meta, pois, nun espacio moito máis grande, unha liña de meta máis se cadra, pois, desafogada, non? Para que cando cheguen os participantes teñan espacio, un entorno que a verdad que as imágenes de dron quedaron moi bonitas. E despois ese formato dos 5 km que dan xuego, pois, tanto para a categoría sub-18 como tamén para todos aqueles que queiran, bueno, pois facer unha carreira un poquinho máis curta, ir probando sensacións, ou como un entrenamiento de un pouco máis de velocidade, máis rápido, verse aí a mellor, pois, como lle pasaba a Héctor, que el corría na de 5 porque era a súa categoría, pero verse aí na cabeza da absoluta, verse cos mellores dos mellores, como el dicía, a verdad que era unha gozada, non? Poder ir aí véndote nesa cabeza dos grandes, ainda que no kilómetro 2 e pico, pois xa empezou a ver que esa carreira non era del, pero moi boa carreira. Pois o que é un formato que creo que vaise quedar, porque é unha carreira moi chula de 5, tanto para esa categoría sub-18 como para, bueno, xogar a ser corredor e ir aí máis en cabeza, máis a full. Somebody's gonna pull us away and say that
Quédanos moi pouquiño de luz. Algúnha gota invasiva está entrando no circuito. Non meter os dedos no enchufe, por favor. Levantar os pés do suelo para que non faga masa. Pudín por aí, para cando hai tormenta. Pegar os pés e agacharse para que non faga. Por lo menos que non pase por un. Dora, si a chaqueta esa miña che cheira Barón Dandí, que votar mañá sempre. Voto Barón Dandí, a veces Brumel, sabes? Hombre, cando chegas a unha edad xa hai que votar ese tipo de colonias. Para solteros exigentes. ¿Tú crees que estando aquí meto moita presión ou que? Tenía pensado empezar, teníamos pensado empezar a entregar por pitufos. Si no, podemos empezar en otra categoría que haya. Ir mordando. Pero Antonciño, xa estás comendo no pan? Ai, meu fillo, far ben rillar. Había o teu irmán como come, Está todo día rillando. Que grande. Saliu o pai. Saliu do bodente. Pois aí temos. Hai un pequeno problem no ordenata, non sabemos a ver se irá sacado esa clasificación. Por lo menos a dos pequeniños seguimos xa dando a dos máis pequenos para que non enfríen. Todo de pitufos e deses. Pitufos pre benxamíns. ¡Festa! ¡Vamos ahí! ¡Podium! ¡Para los pitufos! Voy a meter aquí no medio. Voy a hacer chamamento. A ver si tenemos a Luis por aquí, que nos pueda coger los trofeos. Alguien que controle los trofeos. Y así voy a llamar pitufos. Na categoría femenina, nos pitufiños, chamamos a Lía Montoto, a Alba Lago e a Zaira García, que se suban aí ao podium. E tamén na categoría masculina chamo a Héctor Lima, a Enzor Pereira e a Uxío Ramos. Que se suban aí. Lía no terceiro, Alba no segundo e Zaira no primeiro. Axudade aí a Zaira a subir. Aí arriba Zaira. Moi ben. Aí fan esa entrega. Aí, bolso fuera, guapa ante todo. E aí tamén temos a Pompi, que lle vai dar a Alba e a Zaira.
Aí temos ese podium. Terceira, segunda e primeira categoría de pitufos, categoría femenina. Aí esa foto para ela, grandes. En la categoría masculina chamamos a Héctor Lima, a Enzo Pereira e a Uxío Ramos. Aplausos para eles. Aí se sube Uxío o primeiro caixón. E a ver si tamén está por aquí Héctor Lima e Enzo. Enzo andaba por aí. Enzo no segundo e Héctor. Enzo no segundo e Héctor no terceiro. Héctor, súbete aí. Aí estás. E a ver si está Enzo. Enzo, que vin eu antes por aí. Enzo Pereira para ese segundo posto. Non está? Está. Pai, súbete aí. Veña que lle facemos logo esa entrega tanto a Uxío como a Héctor. A Uxío como a Héctor, que desa categoría dos pitufos. Aí vai facer a entrega Luis a Uxío. Aí, Uxío, moi ben. E aí lle fai a entrega a Héctor. Aí, non caigas. Aí estás. Pasamos a categoría Pre-Benjamín. Terceira clasificada Maya Garrido. Segunda Natalia Cabanelas. E primeira Cies Rial. Que se vayan subindo. Maya Garrido terceiro, Natalia o segundo e Cies o primeiro. Cuidadiño a subir. Aí está. Aí axudan. Aí moi ben. Aí se acaba de subir Cies. E aí fai Antonio Pompi a entrega. Estes dous señores que vedes aí, grandes señores, son nos que levaban a carreira todos estes anos. Grande tamén eles, que aquí se chegou tamén gracias a eles, que esta carreira teña 38 edicións. E aí temos categoría femenina de Pre-Benjamins. Pasamos a Pre-Benjamins masculinos. Diego Soto no terceiro caixón, Enzo Fernández no segundo e no primeiro Álvaro Martín. Cuidadiño a baixar. Aí se sobe. Terceiro caixón para Diego, segundo para Enzo e primeiro para Álvaro. Cuidadiño aí a subir. Aí Álvaro arriba. Bien. Aí temos nesta categoría Pre-Benjamín. Aí temos a Diego, a Enzo e Álvaro. Bien. Ramos, píllame aí a clasificación da categoría sub-12, que dan de ter aí. Categoría sub-12. Despois a sub-16. Aí se ateñen categoría sub-12 e sub-16. Ainda está o escribiente. Ahora tocaría a categoría sub-12, que somos comprendidos con 8, 9, 10 e 11 anos. Aquí temos, gracias, vamos, que maravilla, secretario e todo. Categoría sub-12 e sub-10. Tercer posto para Alba Solla, Adriana Fogar e primer posto para Lara López. Alba no terceiro, Adriana no segundo e Lara no primeiro. Aí lle damos ese obsequio, esa caixiña chula. E aí fai entrega. Aplausos para las tres. Clasificación masculina. Tercer posto para Martín Otero.
Segundo para Josep Bastos. E primeiro para Pablo Barreiro. Martín no terceiro, Josep no segundo e Pablo no primeiro. Aí vai Carlos a entrega dese obsequio. Aí o temos. E esa foto desta clasificación masculina sub-12, sub-10. Pasamos ahora a categoría sub-16. A ver si me pasan a categoría sub-16, ya vedes por ahí. Sub-16. Ramos. Ahí está, sub-16. A ver, algún secretario. Gracias, secretaria. Qué maravilla. Qué bien. Joder. Solo faltaba aquí tomar algo. Categoría sub-16. Femenina, Alma Pereira. No tercer caixón, Irene Balado e Laura Porto no primer caixón desta sub-16 femenina. Cuidadiño aí a subir. Aí temos a Alma, a Irene e a Laura. Aí fan esa entrega. Aí temos a Luis entregando e a Antonio entregando ese trofeo nesta categoría sub-16. Sub-16 masculina. Raúl no terceiro caixón, Iván no segundo e a seguir no primeiro. Raúl Rial, Iván Casas e a seguir Díaz. Aí se suben arriba con cuidadiño. Aí estamos. Enhorabuena aos tres, menudo ritmo tuvestes. Ese segundo posto como foi peleado aí na liña de meta, moi ben. E así fixe unha gran carreira. Aplausos, moi ben, chicos. Nesta categoría sub-16 e sub-14. A ver si teñen a clasificación da sub-18. Clasificación da sub-18 que correron 5 kilómetros. Temos a cúspide entregando os trofeos, a cúspide. A xente a mellor non o sabe porque antes tiñades o pelo negro, sabes? Pero son os ex-organizadores que mantuveron a carreira todos estes anos. Chove, pero a impresora entroulle unha gota de agua, a impresora. Estou esperando a que teñan aí esta clasificación da sub-18, que na sub-18 fixeron a carreira de 5 kilómetros, sub-18. Aí si me teñen aí esa clasificación da sub-18. Que bueno, eu máis ou menos a tiña aquí feita, pero teñen que cotexar cos xuíces. Bueno, antes falando co equipo que estaba levando streaming en directo, dixo, bueno, tú poñemos aí unha cámara para facer as entrevistas. Cando vimos caer así esta orballada, xa la foi a entrevista. Menos mal que Héctor, unha gran persona, veo aquí onde a min a carpa, senón non había casi entrevista. Tenía que, pois era un día para iso, que tiñamos un nivelón en absoluta, cuidado, a xente que aquí tiñamos, incluso cabeza femenina, ojo, este ano. Pois mira, Digo unha cousa, eu poñíame aí, pero non me colle cobertura, se non poñíame aí, non me colle. Tú mira que anteniñas, que son anteniñas dunha cuarta, que isto non me colle aí abaixo. Bueno, antes probei no puente, escoitábase perfecto, pero xusto aquí non me colle, fai sombra, sabes? Uxío! Mételle presión á impresora. Ponte mirando para a impresora e dille, venga, escupe papel aí rápido. Veña, bota papel! Presión guapia ao do Champion. Este non me volve a falar na vida. Champion, en coña, tío, tú tranquilo. É horrible. Oye, tapados os oídos, seguimos facendo festa. ¡Arriba, Leiro!
Eso. É que sabes o que pasa? Que a nova tecnoloxía que a chuvia levase moi mal. Antes cando iba a papel a cousa era de outra maneira. Bueno, non pasa nada porque eu chamei o pulpeiro e dixo que ainda tiña o rabo un pouco duro. O pulpeiro. Chamei o pulpeiro e dixo que tiña o rabo algo duro, que hai que esperar un pouco para acabar de cocer. Luís, dá a sensación de que para baixo está clareando, non? Palí. Parece que entra máis luz agora. Ahora cando acabemos, pan, un sol de justicia aí a tope. Lo estamos vendo. Marián, non xogues coa pólvora. Ponte quieto. Claro, porque esta noite dormiche sola, que dormiu aquí Ramón, non? Dormiche sola esta noite, claro. Faltouche a festa, O Ramonciño, pobre, que dormiu aquí para poder controlar a organización, que non faltase nada, que estuvese todo intacto. Marián, iso que algo dixo onte, cando nos íbamos ir, bueno, ele andaba como nervioso ayer. Non sei, ou quedou... Non sei. Ele estaba como nervioso onte a noite. Dixo que a casa non iba, que se quedaba aquí. Que iba a quedar... quedaches tú tamén. Gracias. Pues estaba nervioso, normal. É que cando te casas, cando che ven a muller... A mí ahora pasa, me poño nervioso. Joder, a esta altura peor. Uxío, volve a falar aí que a impresora, a ver que dice. Pregunta ya categoría sub-18, a ver que pasou. Pompi. Poano. Boli guapo, anotando. Y por el aire, Bueno, despois recordade que o streaming vai quedar, pues eso, como si fora un vídeo, queda colgado en YouTube, e podedelo ver, movervos para diante para atrás, ver a zona que irades. O vídeo do ano pasado quedou moi chulo, incluso tamén o vídeo que fixo Badal Novas estuvo moi bonito, a verdad que tamén o curraron moi guapo, que a tele de Carballiño. Bueno, este vídeo a verdad que ahora ao final, co tema da choiva, supoño que co dron e tal non había imaxes, pero hubo imaxes moi chulas, co dron. Imaxes moi bonitas. Pois a verdade é que hai que darlle a noraboa a todo o servicio do Concello, que ten a zona espectacular, Todo limpiño, a verdade co entorno, quitando que se mandaron chover, do resto, o entorno está guapísimo. E agora, a ver si... nos chega esa clasificación sub-18. Despois da sub-18 pasamos a sub-20 e sub-23, que sea na de 10 km. Recordade que os trofeos que vamos dar nas categorías xa son para os que correron a 10K, non a 5K. Na 5K temos as absolutas, esas imos dar despois, as absolutas da 5K. Ora tócalle a sub-18, tanto masculina como femenina. E despois na absoluta femenina, a verdad que Natalia e Mónica e despois Begoña fixeron unha carreirona. Xa Suso que andaba por aí, Jesús me dixo, cuidado con Natalia, xo verás que ritmo vai levar a nivel nacional. Nivelón. Despois Suso por detrás entrou Mónica e Begoña. A verdad que o nivel da carreira femenina foi increíble. E pois na absoluta masculina, ese primeiro posto para Nuno Costa e despois José Canda. Bueno, a verdad que ritmazo o que levaron eles. E ese Corro que entrou nese terceiro posto. Se eu anduven rápido co boli tamén. Pero o boli non vale, Ten que estar cotejado ca Federación e co Champion. Que se cadra aí onde leva máis lío. Cando hai Federación e Champion por medio, pois bueno, cotejan uns outros.
E que non se me olvide tamén darlle as gracias á Protección Civil do Ribeiro, que andaba antes por aí, a Mancomunidade do Ribeiro, gracias por ter todos os voluntarios. Veña que quere aclarar o día. Non creo, A tarde que será de sofá hoxe, Joder, se vai a caer, Ya, pero eso es que correron, e os que non corremos, que? Sí, pero hai ese remordimiento aí no fondo da cabeza de hoxe non fixeches nada, ponde vas, non te sentes. Pasa para arriba. Ui, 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 ui. Maravilla, Así que, vai, que ben. Categoría sub-18 femenina, segundo posto. Porque non son acumulativos, así que segundo posto para Noemi González e primer posto para Noa Burgos. Segundo e primer posto, que estas son as categorías, vale? Estas son as categorías. Categoría sub-18 que non son acumulativas, e despois a absoluta, a clasificación absoluta da carreira de 5K. Aí temos ese podio da sub-18 e agora vamos chamar a sub-18 masculina. Tercer posto para Gonzalo González, segundo posto para Javier Acuña e primer posto para Pablo Gavián. Aí se ten que subir Gonzalo o tercer caixón, Javier o segundo e Pablo primeiro, que este nesa clasificación na categoría de sub-18. Aí aplausos para eles. E ahora sería a absoluta do 5. A absoluta do 5. Isto sería a categoría, por eso, pois pasamos ao 23. Perfecto. Vale. Así que pasamos ahora ca categoría sub-20, sub-23. No apartado masculino, tercer caixón para Jacobo Soto, segundo caixón para Manuel Pérez, masculino, que non temos femenino, masculino, perdón por non vos avisar, e primer caixón para Xosé Pérez, desde Atletismo Arenteiro, nesta clasificación sub-20, sub-23. Na categoría masculina, aí temos no tercer caixón a Jacobo Soto, segundo caixón para Manuel Pérez e primeiro para Xosé, que Xosé non sei se marchou. Si, Xosé debeu marchar. Bueno, pois aí temos o terceiro e o segundo, a Jacobo de Manuel. Pasamos a categoría senior femenina. Senior femenina. En la categoría senior femenina, tercer caixón para Dalia Moreira, segundo caixón para Rita Anaís e primer caixón para Cristina Pérez desde o Marisqueiro. Esto é categoría 10K na de por categorías, pero na carreira 10K. A ver si está Dalia e Cristina nesta categoría senior femenina. Cristina no primeiro caixón, Cristina Pérez primeira, Cristina Pérez primeira. Súbete, súbete, Cristina, desde o equipo Marisqueiro.
Aí temos a Cristina no primer caixón, Cristina Pérez Alonso. Aí estamos. Pasamos al senior masculino. Tercer caixón para Alejandro Montero. Segundo para Faris. E primeiro para Saúl. Ahora los irmáns. No sé si están por aquí. La categoría senior. Alejandro Montero. A Faris no. Segundo e no primeiro a Saúl. Nesta clasificación senior, recordad que no son acumulativos. A ver si das, mira, tes aí un huequiño, xusto aí a pasar. Así que temos aí subido a Alejandro. E supoño que Faris e Saúl xa se marcharon, que virían xuntos nesa clasificación senior. Pasamos a clasificación Master A femenina. Tercer caixón para Lucía. Segundo para Sofía. E primeiro para Beatriz. Nesa categoría Master A, Lucía, Sofía e Beatriz. Na categoría Master A femenina, Lucía Peón, Sofía Freaza e Beatriz Fernández. Pues sube, sin representación, sin medo. Esta categoría Master A femenina. Pasamos a categoría Master A masculina. Tercer caixón para Diego Pérez. Segundo caixón para José Manuel Corral. El primer caixón para Albino, desde atletismo arenteiro. Master A masculina. Diego Pérez, José Manuel Corral y Albino. Ella para arriba. ¿Dónde anda Corral? Marchouse. A ver si alguien yo colla ahí en representación a Corral, que andaba por ahí. Bueno, estará recogiendo incluso cosas. Bueno, ahí está esa foto de este podio de Master A. Pasamos a Master B femenina. Tercer caixón para Marina Losada. Segundo para Ana González. En primera, Ana Isabel Soutullo. Na clasificación Master B femenina. Master B femenina. A ver si están tanto Marina Losada, Ana González, Ana Isabel Soutullo. Aquí están. Aí se soben ao podio. Tanto Ana González como Marina Losada. Nesta clasificación Master B. Aplauso. Pasamos a clasificación Master B masculina. E temos tercer caixón para Ricardo Fortes. Segundo caixón para Amador Pena. E primer caixón para Javier Paredes. Carreirona Javier Paredes, como siempre. Ritmazo alto en esta categoría Master B masculina. Así que Ricardo Fortes, Amador Pena y Javier Paredes. En ese primer caixón, Javier Paredes arriba. Ahí ustedes. ¡Yepa! Clasificación Master B masculina. Ahí saludan entre ellos. Esa foto desde Compostela. Pasamos a categoría Master C femenina. Master C femenina. Tercer caixón para Montserrat Carreira. Segundo para Raquel Estevez. El primero para Manuela Rodríguez. La categoría Master C, Montserrat no terceiro, Raquel Estevez no segundo e Manuela Rodríguez no primeiro. Categoría Master C femenina.
Pasamos a categoría Máster C masculina. Alfonso Antonio no tercer caixón. Saturnino no segundo. E José Manuel Fernández no primer caixón. José Manuel Fernández con primer caixón e Satur no segundo. Faltanos José Manuel Fernández, pois tamén foi dos madrugadores, chegou prontísimo. Bueno, e aí temos esa foto deste podio Máster C masculino. Pasamos a Máster D masculino. Non hai Máster D femenino, Máster D masculino. Aí, femenino non temos, Máster D masculino. Tercer caixón, José Manuel Alonso. Segundo caixón para Benito Gallardo. E primer caixón para Francisco Javier Cepeda. Vamos arriba. Aí se soben José Manuel Alonso Martínez, Benito Gallardo e Francisco Javier Cepeda. Desde preto de Santiago. Cepi, había que darle a volta a tortilla, que empezo papá a sacar as fotos, de ti aí arriba. Papá Cepeda, hai que meter o fillo en vereda, hai que metelo aí tamén. Manda carai, compadre, apreta o fillo. Aí temos categoría Máster D masculina. E ahora vamos pasar a categoría absoluta da 5K. Clasificación absoluta da 5K. Prepárense. Premios femeninos. Clasificación absoluta 5K. Tercer posto, Marta Mojón. Segundo posto, Ararat. E primer posto para Antía. En la primeira temos a Antía Rodríguez. Antía Rodríguez, non a vemos, que era a primeira, non está, non. Bueno, pois aí facemos esa entrega. Pasamos ahora a clasificación absoluta de 5K masculino. Tercer posto para Javier Iglesias. Segundo posto para David Paz. E primer posto, ben merecido para Héctor Rodríguez. Aí se sobe Héctor Rodríguez, que non levou o trofeo na clasificación absoluta 18 na súa categoría, porque, bueno, non eran acumulativos, e aí se sobe a ese primer caixón. Desta absoluta 5K. Y antes de entregar, Luis, antes de entregar absoluta de 10K, vamos a facer a entrega na clasificación senior masculino, o primeiro e o segundo, que están aquí. Senior masculino, primeiro e segundo. Levou... vale. Únicamente si quieren subir, pon a foto que estaban aquí conmigo. Si quieren subir a foto, que suban aquí tanto Saúd como Farís. Si queréis subir, Saúd, Farís, subide arriba, subide aí ao podio, subide hasta aí arriba. Saúd e Farís. E que suba tamén o terceiro, que antes non estaban. Aí tamén se sobe Alejandro, que son da categoría senior masculino. Subide xa sin medo, Saúd e Farís, Alzavi e Alejandro Montero, que se suban aí para esa foto nesa categoría senior masculina,
Aí soben a ese podium. Aplausos para eles, claro que sí, de esa categoría. Y ahora vamos a pasar absoluta do 10K, na clasificación femenina absoluta 10K. E facemos chamamento. Catemos aquí 10K, clasificación femenina. Terceiro posto para Begoña. Segundo posto para Mónica Nieves. E primer posto, ritmo increíble, 35 minutos, Natalia Castro. Natalia Castro a ese alto do podium. Absoluta. Xa vos poder subir, por favor, si queredes arriba. Subide, subide, sin medo. Ahí está, cuidado non caer. Ahí tenemos esa clasificación absoluta de 10K. Llevan ese obsequio, también o premio económico. Y ahí tenemos ese alto a Begoña, a Mónica y a Natalia. No la boa, las tres. Clasificación absoluta masculina. Tercer posto para Jesse Corro. Segundo posto José Canda. El primer posto Nuno Costa. José Canda, que o ano pasado se fixo co primeiro posto. Este ano o nivel estaba alto por parte do Compostela. Ahí se soben arriba. Y ahí tenemos a José Canda y a Nuno Costa. Nese podium da absoluta de 10K. E si podedes, non vos vayades, que despois sacamos unha foto e todos xuntos. A ver si vos podedes aí acoplar. Facemos a prueba de carga aos caixós. Estes pesan pouco, non pasa nada, tan finos. E aí temos ese podio da absoluta 10K. ¡Aplauso! Y ahora para rematar, clasificación general por clubes. Tercer club. Clubes hay. Chamamos a todos, hay 9. Pues mira, chamamos. Noveno club en rematar. Ocar Marisqueiro. Que se acerque Mar Carisqueiro también. Marisqueiro. Segundo posto, oitavo posto para Pato Blanco. También si se quiere acercar para recoger trofeo. Séptimo posto para Club Deportivo Pinarium. Que se acerque. Sexto posto, Cabo de Peñas. Si están por ahí también Cabo de Peñas, que se acerque. Quinto posto, Club Atletismo Tambre. Cuarto posto, Atletismo Corredoiras. Non vos vayades, que sacades a foto. Tercer posto. Poñedevos para sacar a foto os clubes. Tercer posto, e ímonos colocando todos. Mercenarios de Leiro. Aquí correndo na casa. Mercenarios de Leiro, tercer posto. Home, esto faltou pulpo solo xa para rellenar. Segundo posto, Sociedade Deportiva Compostela. Gran equipo trouxeron hoxe. Subidevos aí, subidevos. Ainda que os teñades que mollar un plis. Deixa aí, tranquilo, déxame aí que estou aquí. En primer posto,
por primeira vez. Atletismo Arenteiro. Todos subidemos aí. Canda, sin medo, ainda que se molle un pouco o pelo, que non pasa nada. Aí se soben. Atletismo Arenteiro, primer clasificado cunha ventaxa sobre o segundo clube dunos 7 minutos, no, 9 minutos o segundo equipo. Aí temos esa foto de familia. Corral, están todos aí. Aí está, moi ben, Luis, que se poña máis xente dos premiados, si queren, pa foto. Si queren os premiados que podan quedar por aí, se vos queredes poñer pa foto de familia, poñedevos aí todos os premiados, sin medo si queredes, e sacades esa foto, que penso que debe estar casi todos aí. Están todos ya, están todos. Señores, señoras, participantes, público, moitísimas gracias un ano máis, ese aplauso vai pa vos a esta 38 edición da carreira de Leiro. Gracias por vir a todos os que vides del 11, gracias a todos os sponsors, a todas as empresas, as bodegas, e xa non só os corredores, tamén os acompañantes que se con esta choiva, gracias a eles tamén, a comitiva, moitas gracias. A comisión de festas, os antepasados, a todos, moitas gracias. Esperemos para non ter unha 39 edición sin choiva, eso sí. Dar as gracias a todos os voluntarios, como non, o Concello de Leiro, a Clube Atletismo Arenteiro, Protección Civil, Garda Civil que tamén estaban por aí. A todos, moitas gracias. E ahora solo queda ir a comer.